moi boa tarde. Imos dar comezo a este pleno ordinario do mes de setembro. O primeiro punto na orde do día, os tres primeiros puntos son aprobacións de actas, que unha é a do pleno ordinario do 28 de xullo de 2025, a segunda do pleno extraordinario do 14 de agosto de 2025 e a terceira tamén do outro pleno extraordinario celebrado por unha cuarta parte, solicitado por unha cuarta parte do número legal de membros da corporación, tamén celebrado o 14 de agosto. Se os grupos non teñen nada que suxerir ou que debater, pois daríamoslo aprobado por asentimento. O cuarto punto é unha moción cidadá presentada pola AMPA Santa Uxía, que hoxe nos acompaña un bo número de pais e nais, a quen lle quero agradecer a súa presenza e tamén a súa loita en defensa do ensino público. Para ler a proposta de motivos, pídolle a Unai González, presidente da AMPA, que suba ata aquí e poida facer a súa intervención. Moitas grazas. Boa tarde a todos e a todas. Moitas grazas por estar aquí apoiando esta moción cidadá que presenta a AMPA Santa Uxía Ceipo Grupo en nome de toda a comunidade educativa do Ceipo Grupo de Ribeira. Señor alcalde, Luís Pérez Barral, señores e señoras membros da Corporación Municipal, María San Pedro, voceira do Partido Popular, Cruz Ribadulla, voceira do BNG, Vicente Mariño, voceiro do PBBI e Francisco Suárez Puerta, voceiro do PSDG, PSOE. Moi boa tarde e grazas por darnos a oportunidade de defender a nosa moción. Como sabedes, dende o primeiro día de curso, o pasado 8 de setembro, a AMPA Santa Uxía, que representa as familias do Ceipo Grupo de Ribeira, ven realizando unha serie de actos reivindicativos e de protesta fronte a que consideramos unha situación injusta, indignante e ilegal, que, entre outras problemáticas, a falta dun titor de educación primaria que se faga cargo do curso de terceiro B. Un grupo de 23 nenos e nenas de 7 e 8 anos, algúns deles con necesidades educativas especiais moi graves. A falta dun titora de referencia é un caso gravísimo de merma na calidade do ensino público. Un recorte máis da Xunta de Galicia que programa os recursos en función de números, e non en función das necesidades reais, das causísticas e das características diversas dos centros educativos. No artigo 5 do Currículo de Educación Primaria, publicado na Orde 26 de maio de 2023 do Decreto 155/2022 de 15 de setembro, recóllese que todas as unidades de primaria deberán contar cun titora de referencia, citando textualmente: cada grupo de alumnas e alumnos contará cunha persoa titora que se responsabilizará da atención e do seguimento personalizado do alumnado do grupo, así como da orientación da aprendizaxe e do apoio no seu proceso educativo. Polo tanto, indica que ese titor debe ser o mestre que imparta as materias troncais como as linguas, matemáticas e ciencias e coñeza as características particulares de cada alumno e alumna para intervir correctamente na súa aprendizaxe. A situación xerada surde de algo moi común. A baixa da titora titular dese curso por ter concedida unha comisión de servicios por conciliación familiar. Comisión que se lle concedeu no mes de xullo, e ao quedar a súa praza vacante, debía ser cuberta de xeito automático pola Administración coas listas de sustitución de interinaxe. Este feito foi advertido en varias ocasións pola dirección do Colexio Inspectora, que respondeu sempre que a sustitución sería automática. Tras varios nomeamentos de mestres sen que se producira e tras varios avisos por parte da dirección reclamando ese titora sustituto, o último día antes de comenzar o curso, venres 5 de setembro, comunicouse a directora que non se ia enviar e que a solución que se daba para o curso de terceiro B de primaria era que fose cotitorizado, que o profesorado, por atender este curso, non poderá ocuparse dos proxectos nos que o centro leva anos traballando, de inclusión, medio ambiente, biblioteca, radio escolar, hábitos saudables, club de lectura, plan Sogade, novas tecnoloxías e outros. Tampouco poderán atender as faltas puntuais de mestres por falta de gardas, deixando puntualmente a outras clases desentendidas ou
non se poderá realizar o programa de inmersión lingüística fundamental neste centro no que moito do alumnado non coñece nin o castelán, nin o galego, nin o inglés, ao ser de procedencia árabe francófona. Ademais, en calquera momento, a inspección ou a dirección pode determinar que un titor de outro curso se faga cargo do terceiro B e a problemática directa pasaría a afectar a calquera outro curso de primaria. É certo tamén que o colexio carece de outros recursos. Ten unha eiva importante en canto a espazos, ao non contar con aulas de especialidades, polo que é imprescindible a reforma integral do edificio da vella comisaría de policía por parte da Xunta. Lembramos que o arranxo das aulas do Baixo o escrito coas nosas demandas, e até o día de hoxe ningún deles se puso en contacto con nós, tendo que coñecer as distintas respostas a través das notas de prensa que ia enviando a Consellería, así como o que comunicaban o equipo directivo. A señora inspectora estivo no colexio o 10 de setembro, reunida a porta pechada co equipo directivo, e pese a ofrecerlle recibir a AMPA, declinou facelo, deixando patente a falta de respeto que ten polas familias, obrigando a equipa directiva a continuar e reafirmándose na resposta dada, insistindo, e cito textualmente a súa nota de prensa, que o colexio dispón de todos os recursos e profesionais necesarios. Isto é unha manipulación da verdade, pois é certo que o catálogo do centro está completo, pero tamén o é que está totalmente obsoleto, pois contempla 12 unidades de primaria e o colexio ten 13. Contempla, ademais, 2 PTs, unha L e unha orientadora para un cento de cativos con necesidades educativas especiais diagnosticadas. Mirar números, cifras, datos e cartos, en lugar de nenas, nenos, familias, e a calidade no ensino é ao que a Consellería nos ten acostumados, un mal endémico que produce recortes continuos curso tras curso en Galicia. Non imos, polo tanto, tolerar esta falta de respeto ao non ter resposta algunha aos nosos escritos. Tampouco imos tolerar que terceiro B quede sin titora todo o curso. E imos proseguir cos actos reivindicativos de protesta ata que solucionen este asunto, que únicamente pasa polo nomeamento dun mestre de primaria sustituto. Como sabedes, organizamos concentracións, caceroladas, asambleas, recollidas de sinaturas. Aquí teño 2.500 sinaturas recollidas nestos días. E seguimos coa campaña. Participamos en manifestacións do ensino e continuaremos sen cesar neste camiño. Hoxe damos un paso máis, pedindo apoio unánime da Corporación Municipal. A nosa demanda é... Moitas grazas pola vosa atención, quedamos ao vosso dispor para calquer dúbida ou consulta e agradecemos de antemán o apoio que agardamos nos deades nesta sesión. Moitas grazas. Grazas, señor González. Quenda dos grupos, por o Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, en primeiro lugar, gostaríame saludar a todos os pais alumnos do CEIPO grupo que hoxe teñen a mala sorte de ter que vir aquí a reclamar algo que nun estado democrático e nunha sociedade avanzada non debería ser o normal, e é solicitar un profesor que por sorpresa non lle queren poñer porque non ten explicación realmente. O ano pasado tiña unha serie de eivas e necesidades especiais, este ano fixeron unha serie de trueque, taparon as necesidades especiais, pero deixaron baleiras o que son unha aula de terceiro B que non só afecta directamente o alumnado de terceiro B, que se ve que en vez de ter un tutor que debería ser o referente educativo para un neno desa idade, 7 e 8 anos, estamos a falar, o que se encontra é que ten unha serie de profesores, como se estudara no instituto, que veñen a darlle distintas asignaturas de forma sistemática, pero isto podería parecer incluso, bueno, vamos adelantando, pero a realidade é que despois o ano que ven vanse encontrar cunha realidade distinta, ou a menos de que a Xunta meta algún tipo de remedio nesta situación. Isto
vai ser sistemático dentro de todo o que é o centro educativo. A máis de que, bueno, eu como pai dun alumno do CEIPO grupo falo para tirar dunha lista e poñer un de interinización. Pero tamén me van a falar de ratios, me van a decir números, me van a contar que está completo, pero a min, sinceramente, con todo o respeto do mundo, os números me importan pouco, a min importan os nenos. Entonces, é fastidiado ter que sentarse aquí e conterse a hora de dicir que os pais do grupo teñen que ter cuidado, non vai ser que lles pase como aos pais de Rianxo asados aos que acaban de levar a Fiscalía de Menores por protestar por unha educación para os seus fillos. Eso me parece que é unha forma de facer política que vai máis alá, o sea, xa chegamos incluso a un delito, na miña opinión, que tampouco é moi formada de coacciones, porque se está facendo que os pais non teñan a capacidade de protestar pola educación dos seus fillos. Non me gustaría ter que dicirlles que, bueno, teñan cuidado, non vai a ser que acaben na mesma situación por estar facendo ruido na porta dun centro educativo ás 11:30 da mañán. Estaría ben que poderíamos ir máis dos aquí presentes ás protestas do grupo, porque igual que podemos vir ahora mismo aquí, entendo que, bueno, media hora se pode intentar conseguir algún ou outro para poder asistir e poder demandar por parte de todos, porque ao final non busco falar en nome partidista, xa digo, eu aquí agora mesmo estou falando como pai dun neno que se ve afectado. Ben di a AMPA que se están perdendo formacións en lenguaxe. Vou poñer un exemplo, sin decir o nome, dunha nena que o ano pasado entrou con 3 anos no centro educativo xunto con meu fillo, que ten 5 anos agora, solo falaba francés, porque os seus pais emigrantes non falaban castelán na súa casa con ela, entonces ela non falaba a lingua que lle falaban os mestres, nin en galego nin en castelán. Esta rapaza, gracias ao traballo dos mestres do grupo, a día de hoxe fala con meu fillo perfectamente, enténdense, xogan xuntos. A mí me parece que isto é polo que debemos loitar todos e deixar ao lado o partidismo e poñernos de cara aos a veciñanza e os cidadáns de Ribeira, porque é o importante. Mais alá de que, a ver, hai cousas que non teñen moito sentido, como ter un ascensor pendiente dunha certificación dunha propia, o sea, educación fai unha obra e a industria ten que validala, teñen ao centro educativo sin poder permitir que si un rapaz ten que ir en cadeira de rodas poda subir ao primeiro andar. Nese caso, a solución que ten que facer o centro é baixar a todo un aula e subir a todo outro aula para que isto se poda dar. Eu creo que son cousas que se poden solucionar. Non estamos falando como algún sindicato solicitaba unha reducción de horas ou tal. Hai que ter en conta que outro día se fixo unha folga secundou un 88% dos pais do centro. Todos os que foron ao centro por mala suerte non, porque estaban traballando, sino que foi por ter que compatibilizar o seu traballo ca necesidade de que o seu fillo este no centro. Senón, estou casi seguro de que a secundaria, a totalidade dos pais non están ideoloxizados os 400 pais, ou 800, perdón, os 400 nenos máis os 800 pais deste centro. Están solicitando unha cousa tan básica como que lle poñan un tutor que atenda aos nenos. Eu creo que isto é que non deberíamos sentarnos aquí a falar. O outro día eu vi unha intervención do conselleiro no Parlamento no que falaba de que ele era unha persona de diálogo. Estaban ali os membros da AMPA, non se dirixiu a nun solo deles. Decir hola. Decir hola é ser un pouco, non sei, empático. Creo que falta empatía por parte desto e creo que falta poñerse na pel dos pais que están a sufrir, pero que non son solos de terceiro B, que son os de todo o centro educativo. O sea, que pola miña parte vou a apoiar totalmente, non faltaría máis, e ademais vou non seguir a onde faga falta, me dá igual quen convoque a manifestación, sea a CIGA, sea a Falange Española das Cons. Voume poñer con eles e vou defender a educación de meu fillo e de todos os nenos de Ribeira. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Quenda do Partido Barbanza Independiente, señor Mariño, ten a palabra. Señor alcalde, muchas gracias.
compañeros de corporación, vecinos y vecinas que nos acompañan, AMPA, del grupo escolar, presidente del AMPA, padres y madres y también alumnos que veo por ahí. Desde el Partido Avanza Independiente, como no podía ser de otra manera, nos sumamos a esta moción y nuestra solidaridad con todos los padres y madres del grupo escolar, ante una situación que no puede seguir ni un día más. La falta de profesorado en el grupo tiene, lógicamente, como no puede ser de otra manera, todo nuestro apoyo. Desde hace semanas somos conscientes que este centro educativo está sufriendo la ausencia de un profesor, de una plaza fundamental para el correcto funcionamiento de las clases. Hoy es un tercero, mañana podría ser un sexto o cualquier otra aula. Lo más grave es que, a pesar de los continuos avisos de la comunidad educativa, por distintos medios, la Xunta de Galicia, a través de la Consellería de Educación, no ha dado todavía una solución y desde nuestro grupo buscaremos esa solución buscando todos los caminos posibles. No hablamos de un problema burocrático, hablamos de niños y niñas que cada día entran en su colegio sin tener garantizado, digamos de alguna manera, el derecho básico a una educación de calidad. Hablamos de familias preocupadas que ven como sus hijos reciben una atención insuficiente y con infraestructuras también, como se dijo antes por mi compañero, sin finalizar. Hablamos de profesores que están siendo sobrecargados en sus tareas diarias, asumiendo tareas muchas veces que no le corresponden, con el consiguiente agotamiento y pérdida de eficacia a la hora de desarrollar su trabajo día a día. Es inadmisible, y desde el Partido Avanza Independiente lo tenemos claro, que en pleno siglo XXI, con los recursos y los datos de planificación de los que dispone la Administración autonómica, no se haya previsto ni cubierto una plaza tan esencial. Esto no es un hecho aislado, se trata de una falta de planificación, a nuestro modo de ver desde el Partido Avanza Independiente, y de un compromiso con la escuela pública gallega que se repite también, dicho sea de paso, en otros municipios, que si no alzamos la voz seguirá normalizando. Por lo tanto, también desde el Partido Avanza Independiente todo nuestro apoyo a esas movilizaciones que semana tras semana se van realizando, porque no hay otra solución muchas veces que mostrar de esa manera una repulsa. Desde este concello no podemos permanecer en silencio y, sobre todo, también desde el Gobierno municipal y desde nuestro grupo. Nuestra responsabilidad es defender el derecho a la educación y exigir que se respeten los compromisos con la enseñanza pública. Por eso, hoy reclamamos con firmeza desde nuestro grupo a la Consellería, pues lo que se estaba hablando antes en la moción, esa cobertura, digamos, inmediata de la plaza vacante en el grupo escolar para buscar una normalidad y garantizar un normal desarrollo de las clases. Una adopción de medidas también, hay que decir, estructurales de planificación, para que este hecho, aunque lo solucionemos en breve, y eso espero, yo ya esperaba que se solucionase incluso antes de llegar a este día, que no se vuelva a repetir. Una mejora también pediríamos desde nuestro grupo de Partido Avanza Independiente, para que tanto en este problema como en otros, los procedimientos de sustitución y bajas también se arreglen con la mayor celeridad posible. Este Gobierno, y desde el Partido Avanza Independiente, no pide ningún favor. Este Ayuntamiento o este Concello y este Gobierno exige el cumplimiento de un derecho básico, el de nuestros niños y niñas, a recibir una educación pública y de calidad. Para ello, que nuestra voz, desde aquí, llegue con toda la fuerza y con toda la firmeza a la Consellería de Educación, y para que quede claro que la educación no puede esperar, que la educación no puede recortarse, que la educación no puede ser ninguna moneda de ahorro. Eso debe quedar claro a todos los niveles. La educación no puede ser ninguna moneda de ahorro. Igual y de lo mismo podríamos decir en el tema sanitario. Padres y madres, desde el Partido Avanza Independiente les transmitimos que sepan que desde nuestro grupo, de este pleno, con independencia de los colores políticos, eso espero, se defiendan a sus hijos e hijas y se defienda también la escuela pública de Galicia. No vamos a parar hasta que esta plaza esté cubierta, no vamos a parar apoyándoles a todos ustedes por esto y por todas las deficiencias. Desde nuestro grupo, desde el Gobierno municipal, dentro de nuestras posibilidades, contribuiremos en las mejoras para que también los orzamentos municipales permitan también lo que esté de nuestra parte, desde el Concello, en las mejoras pertinentes. Para acabar mi intervención, que no le he nombrado al principio y quería dejarlo para el final, también quiero mostrar todo nuestro apoyo a la dirección del centro educativo
y en especial a su directora Nieves, que no han aceptado su dimisión y hacen un trabajo encomiable. Nada más, muchas gracias por todo. Gracias, señor Mariño. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Gustaríame comenzar mostrando o apoio do Bloque Nacionalista Galego á comunidade escolar, porque o que está despedindo é algo lóxico, que se atendan os vosos fillos e fillas coa calidade que merecen. Para simplificar un pouco o que está pasando nestes momentos na nosa comunidade, vou a ler o comunicado de dimisión dun equipo directivo. Temos grupos de ata 30 alumnos e alumnas, dos cales un terzo precisa atención específica por síndromes de Down, TEA, discapacidade intelectual superior ao 33%, altas capacidades, discapacidade visual ou auditiva, polo que non é posible para un docente atender de maneira realista e efectiva un aula como a descrita. Estes docentes lamentan que, a pesar de informes escritos, reunións, non reciben ningunha resposta á solicitude de reforzo por parte da Administración. Este mes 23 de setembro, o Conselleiro de Educación compareceu no Parlamento para falar do comezo de curso, reducindo a desaxustes puntuais as protestas de nais, pais e profesorado das últimas semanas que se estaban dando en máis de 50 concellos. Repiteu en varias ocasións a súa voluntade de diálogo, poñendo como exemplo o Pacto para o Ensino asinado no 2023, con sindicatos minoritarios no ensino público, sindicatos que en xuño de 2025 presentaron perante os xulgados de Santiago de Compostela un recurso contencioso administrativo contra os incumplimentos do pacto por parte da Consellería de Educación en no que respectaba a disminución de ratios nas aulas. Esa disminución de ratos tiña que comenzar no curso 2024-25 en cuarto de infantil, que é o curso de 3 anos, pasando de 25 a 20 crianzas por aula, e seguir así ata alcanzar no 2032-33 ao sexto curso de primaria. No caso de secundaria, reduciríanse de 25 a 25 e no bacharelato a 30, mas a súa implantación empezaría no 2027. As nenas e nenos que teñen unha discapacidade recoñecida de máis dun 33%, unha dependencia de grau 1 ou un trastorno de conduta grave, computarían por 2 alumnos, a efectos de ratio, e por 3 se a discapacidade é igual ou superior a 65% ou a dependencia de grau 2 ou 3. Pero unha circular da Consellería de abril de 2025 deixaba sen efecto práctico a reducción destas ratios, que anunciaba e tamén deixaba sin ningún efecto o cómputo doble ou triple do alumnado con discapacidade, dependencia e trastornos graves de conduta. Para calcular os desdobles e agrupamentos, só se tería en conta o alumnado real, hasta 28 alumnos, e todo o profesorado realizaría reforzo se fora ou non especialista en atención á diversidade. Os recortes aplicados pola Consellería de Educación no curso académico 2025-26 fan que o profesorado estea desbordado pola falta de especialistas de apoio e polas carencias de medios para atender o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo, polas abultadas ratios nas aulas e pola disminución de profesorado efectivo debido ao incremento de nomeamentos con medias horas e itinerancias. Señoras e señores do Partido Popular, isto é o que están facendo os seus compañeiros e compañeiras da Consellería de Educación. Hoxe agardamos que voten a favor, pero tamén que comecen a ir ás concentraciones que convoca a comunidade educativa. Non vale con querer lavar a súa imaxe votando a favor. Deben demostrar con feitos porque ata o momento vemos que defenden as siglas do Partido Popular, fagan o que fagan, aínda que iso prexudique aos veciños e veciñas polas que están aquí. Vostedes, co Pacto polo Ensino, diminuíron 2 horas lectivas de cada profesor e a Xunta non cubriu con personal esa disminución de horas en detrimento do reforzo ao alumnado con necesidades. Por exemplo, mandas un PT a un colexio con 2 nenos NEAE, 2 horas semanais, é dicir, un rapaz diagnosticado con unha discapacidade ten un apoio dun especialista de 1 hora semanal.
Nese mismo colexio, a profesora da L atende a 4 rapaces a semana, é dicir, media hora cada un. E se falamos de coidadores de grandes dependientes, o problema é moito máis grave. Non é de recibo que unha nai este chegando ao colexio con seu fillo cando lle chama o director para dicirlle que non o leve, que non hai coidador. Pasou en Ribeira a semana pasada. E non é un feito puntual, porque o curso pasado sucedeulle varias veces. Casos como estes están a pasar en toda a comunidade diariamente, e en moitos colexios. Non son desasustos puntuais. Por iso, dende o Bloque Nacionalista Galego, apoiamos as reivindicaciones de nais, pais e profesorado, e imos seguir traballando nas instituciones e tamén nas rúas por unha educación pública e de calidade que teña os recursos que precisa. Moitas gracias. Grazas. Grazas, señora Rivadulla. Quenda do Partido Popular, señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes a todas, a todos, toda a comunidade educativa, non só do grupo, sino de outros centros que nos acompañan pois durante esta tarde. Díxennos no seu momento, nunha xuntanza no colexio grupo, e o vou a reiterar hoxe aquí. Nos imos a acudir da man do centro a donde faga falta para reivindicar unha situación que nos parece xusta e que ademais nos parece coherente. Creo que non é o día de falar hoxe pois nin de ratios nin de números. É día de falar da realidade, unha realidade que coñecemos pois gracias a todo o que nos contades e que nos transmitides pois dende AMPA, dende os pais e nais a título particular, os profesores, é dicir, todos esos pormenores dos que temos falado en varias ocasións que ten o centro e esas particulares, ademais, pois que se poñen e xa se puxeron aquí con anterioridade por parte do presidente da AMPA de manifesto. Iso é o que nós queremos que se valore, acompañado, como non, pois de todas esas valoracións técnicas, pero que se valore a realidade que hai no centro ali, a pé de rúa. Hai casi, como se decía, un 25% de alumnado con necesidades que requiren pois dunha maior atención. Temos un centro, neste caso, que é o centro máis importante do noso municipio e con moito, pois debe ser tamén dos máis grandes da comarca. É un centro no que máis pois conflúen pois moi diversas nacionalidades, moi diverso tipo de alumnos, que tamén hai que axudar pois a todos esos rapaces e rapazas, non? Como ese aprendizaxe das linguas ao que se refería pois o señor Suárez Puerta na súa intervención. É un tema que me parece importantísimo, un tema que pois dende o profesorado, dende os pais se nos trasladou que o non ter ese titor pois faría perder pois esas horas de atención á linguaxe, de atención a outro tipo de diversidades, de programas de bibliotecas, de programas que ademais non só reportan pois un tema educativo, sino que tamén reportan fondos económicos para que o centro siga crecendo e siga pois facendo cousiñas a título individual. Non podemos consentir, dende logo creemos que non é de recibo consentir esa falta de titor para o centro de terceiro B, como digo, pois por ese tipo de necesidades que se perden ao non ter un titor e que o haya que, pois en este caso, sustituir con mestres que teñen horas por aí soltas para ir facendo encaixe de bolillos, como sabemos que se está facendo nestes momentos. Sabemos tamén dese gran esforzo que se está a facer pois desde o equipo directivo, o profesorado, axustando esos horarios e queremos, dende logo, que se poña en valor pois algo tan importante dentro de unha profesión que é tan necesaria e que, ademais, pois é tan vocacional como a de ser mestre ou mestra. Algo moi importante pois para os máis pequenos da casa, para os rapaces, para as rapazas. Ademais, pois creo que nunha idade que é moi importante ter unha persoa de referencia, como se dixo aquí, pois non só no ámbito educativo, sino tamén no ámbito personal para os rapaces. Non teñades dúbidas, de verdade, sobre o noso apoio. Eu non teño fillos, pero creo que son a única, senón casi, dos meus compañeiros que non teño fillos. Pero vos entendo prácticamente como se os tivera. Entendo a vosa preocupación, a igual que o entenden pois o resto dos meus compañeiros. De verdade, imos a seguir insistindo para que esta voz, a voz que levades pois os pais, as nais, os abuelos,
todos os familiares, porque aquí hai moita xente que non son o mellor pais ou nais, sino que son amigos, veciños, que tamén queren pois sumarse a esa reivindicación que hoxe facemos entre todos. Seguiremos, pois, como digo, insistindo para que esa voz do Colexio do Grupo se teña tida en conta. De verdade, prestámonos para calqueira tipo de interlocución coa Consellería na que se poida pois demostrar que a petición que se pide dentro do Colexio do Grupo é unha petición xusta. Do mesmo xeito que tamén vamos a reivindicar, porque xa o fixemos pois no seu día, pois que esa antiga comisaría poida ter unha reforma en condicións, que é verdade que o colexio está pois completamente asolagado de aulas, con un montón de nenos, e que, dende logo, necesitamos moitísimos máis espacios para dar unha ensinanza con máis calidade. Polo tanto, en eso tamén creemos que é unha demanda na que é moi xusta e moi lóxica, que imos apoiala, que nos parece importante non só esa reforma integral da comisaría, sino poñer en marcha pois todos os pequenos arranxos que hai pendientes no cole. E, por último, pois agradecervos a todos a vosa implicación, o voso compromiso e, unha vez máis, pois o esforzo que facedes desde toda a comunidade educativa. Estades a ser un exemplo, e, como dixen no seu día tamén, eu tuve a sorte durante anos de asistir aos consellos escolares do Colexio do Grupo. Sei do bo facer que se fai ali, non só por parte do equipo directivo e dos profes, que tamén, sino tamén pois dos representantes da AMPA, moi traballadores, xente moi implicada, e, polo tanto, eu creo que se permanecemos todos unidos, a comunidade educativa, os pais, as nais, a AMPA, o resto da xente que acompañades, familiares, veciños, a Corporación Municipal, que, dende logo, creo que neste caso dou totalmente mostra de estar unida, creo que imos a conseguir que ao Colexio do Grupo a súa reivindicación se nos teña en conta. Eu creo que facedes e facemos todos un labor importante neste sentido, pensando sempre pois nunha educación pública e de calidade. Non o dubidedes, porque con nós ides a contar. Aí imos a estar, pais, nais, profes, adiante. Moitas gracias. Grazas, señora San Pedro. Ben, a min gustaríame salientar que hoxe parece ser que vamos a suscitar un acordo unánime, iso é algo que hai que congratularse, sen dúbida, pero eu creo que as palabras hai que acompañar con feitos. E aos feitos me remito, señora San Pedro, porque é certo que vostedes mandaron ese apoio moral á AMPA do grupo, que estiveron reunidos con pais e nais, pero é certo tamén que hai que acompañar esas palabras con feitos. E dicía yo porque vostede, cando estaba no goberno e era tenente de alcalde, vostede foi a Palmeira a prometer que non ian pechar o centro de saúde cando a veciñanza se manifestaba en defensa do seu centro médico. E tamén vostede lles prometera que non ian clausurar aulas do Colexio de Palmeira cando no ano 2021 e 2022 pecharon 2 aulas. De feito, o ano pasado, no ano 24, nos orzamentos do ano, dos orzamentos, cando se producía no ano 2024 o debate xeral dos orzamentos da Xunta, presentáronse diversas iniciativas para reformas integrais. Unha delas era do grupo, e tamén o seu grupo votou en contra. En todo caso, eu o que pediría sería que vostedes, que son do Partido Popular, por lo tanto, partido que goberna a Xunta, si escoite as reivindicacións da comunidade escolar, e dende logo, o que eu podo dicir é que como alcalde, ou como concelleiro, ou como persoa, os veciños e veciñas de Ribeira van meter sempre con vós e van a ter unha persoa que os vai a defender tanto no Concello como nas rúas. Por tanto, contade co noso apoio incondicional e vamos a levar esta reivindicación ata que vostedes, hasta que vós, pais e nais, poidades gañar esa reivindicación que é xusta e necesaria polo ben do ensino público e tamén da rapazada de Ribeira. E agora vamos a pasar a votación desta moción cidadá presentada pola AMPA Santa Uxía en defensa das reivindicacións da comunidade escolar do CEIP o grupo. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas.
Moi ben. Dicirlles por aclaración que o pleno é público, en calquera momento poden sair, e se o desexan tamén poden quedar, que vamos a continuar con el. O seguinte punto é o quinto, que é a aprobación da conta xeral, e vou dar a palabra á Conselleira de Facenda para que poida explicalo. Si, vamos a esperar un segundiño. Herminia, vamos ya. Eso que acaban de salir. Que acaban de salir. Sí, para que nos escoita. Ven, ven. Que acaban de salir. Sí, señora Pouso, cando queira. Vale, moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Ben, traemos e sometemos a este pleno a aprobación da conta xeral do ano 2024. Sabemos que é un documento no que se recolle toda a actividade económico-financiera realizada ao longo de todo o ano 2024. Estamos ante un documento que tanto na súa triple función que ten a conta xeral, que é o control de legalidade, o control financiero e o control de eficacia, ten que ser sometido previamente a pleno para posteriormente remitilo aos órganos de control externo, e isto me referir ao Consello de Contas e ao Tribunal de Contas. Ben, tendo que efectuar tendo que ser aprobada antes do 1 de outubro, por iso temos hoxe aquí esta conta xeral despois de haber sido exposta ao público polo plazo regulamentario que nos marca a norma de esos 15 días hábiles. E que podemos decir desta conta xeral? Pois do exercicio dos movimentos económico-financeiros realizados ao longo do ano 2024, podemos resaltar que é unha conta xeral que ten uns resultados positivos. Vemos como ten un resultado orzamentario positivo en 3.963.000 euros. Vemos que temos un remanente de tesorería de 5.502.000 euros. Vemos tamén que aumentamos os fondos líquidos a casi 20 millóns de euros a final de exercicio, e vemos tamén outro elemento como esas cuantías que todavía nos quedan aí de saldos de dubidoso cobro, que conseguimos mellorar esa cifra, minorándoa considerablemente, traballando nesa depuración de documentos contables e expedientes que había en executiva que, dado o tempo transcurrido, eran de dudosa xa execución. Dito isto, podemos decir que hai un porcentaxe que nos faga sentir satisfeitos, pero, evidentemente, o que si nos fai sentir satisfeitos é que, con respecto ao ano anterior, conseguimos mellorar esa execución de investimento en máis de 15 puntos, pasando de unha execución no ano 23 que salíamos con un 33% en investimentos, pasamos a un 47% no ano 24. Así tamén vemos como no orzamento de ingresos conseguimos un nivel de execución aceptable, acadando o máis do 74% no cómputo global de esa media de execución dos capítulos. E aquí sí que hai que destacar que o capítulo que máis conseguimos executar
acadando o 120%. Foi ese capítulo de transferencias de capital que recollía os fondos adicados a investimento, e hai que lembrar aquí que, como sabemos os membros da corporación, tiñamos unhas cuantías pendentes de pago deses proxectos europeos que se habían executado e que se materializaron os ingresos no ano 2024. Así mesmo, esa materialización de ingresos tamén veu dar con que o remanente de tesorería arroxou a finais do ano 2024 unha cifra positiva, incrementándoa considerablemente, incrementándoa exactamente en máis de 4 millóns con respecto ao que tiñamos no ano 2023, e así cerrábamos o ano 2024 cun remanente de 5.502.000 euros. Un remanente tamén que hai que decir que ven a ser vital para a economía municipal. Un remanente que nos este ano xa fomos tirando del, digamos, utilizando, facendo uso dese remanente, podemos recordar como adicamos 1 millón íntegro dese remanente a unha amortización anticipada de deuda coa finalidade de reducir ese nivel de endebedamento. Era a propósito de esta concelleira de quen lles fala facer unha amortización de deuda, é dicir, reducir esa carga financiera, eses préstamos en maior cuantía, pero ben é certo que temos unha punta de tesorería colocada a un plazo e perxudicaríanos pois seriamente tamén na remuneración deses intereses si retiráramos eses fondos antes do seu vencimento. Polo tanto, foi unha decisión que tomamos de esperar a posteriori para, digamos que, facer máis amortización de deuda anticipadamente. E por outra parte, hai que destacar tamén que é ese remanente pois o que nos está permitindo facer fronte, digamos que a esa carencia de medios, afrontar pois eses créditos, eses suplementos de crédito ou eses créditos extraordinarios, esas partidas que nos van surgindo actuacións a financiar para os que non tiñamos consignación presupuestaria prevista, e é fundamental acometer rapidamente, e en ese caso pois si o remanente nos está facendo, digamos que, o servicio para dar solución a esas cuestións que nos van xurdindo. Eu creo que mostra, como lles decía, eses signos, esas cifras económicas que son unhas cifras positivas. Vemos tamén como en esa conta 413 se recolle unha cuantía de pendientes de pago, a final non de pendientes de pago, sino de obligacións pendientes de recoñecer por falta de crédito orzamentario a final de exercicio, facturas que se foron presentando sin os trámites legais correspondentes por importe de 286.000 euros. Eu tamén quero informarlles a todos vostedes aquí que somos plenamente conscientes que todavía quedan pois traballos que están realizados, que están pendientes de valorar e contrastar tanto polos técnicos municipales como polos responsables políticos para, digamos que, asumir esas obligacións que teríamos que asumir chegado o momento. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Señora Pouso, quen da dos grupos? Non? PBI? Non? Sí. Pois continúe, señora Pouso. Pois continuo pedíndolles por parte da área de Economía e Facenda do Concello de Ribeira que por responsabilidade conta xeral deberíamos aprobala todos para dar cumprimento e que isto non supoña un obstáculo pois para que o Concello poda acadar bo fin no trámite de subvencións de obter fondos públicos de outras administracións, dado que é un requisito indispensable. Mais nada, moitas gracias. Quen da do Partido Popular? Señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. Moi boas noites a todos e a todas que nos están vendo aquí en directo e os que están véndonos en streaming desde a casa.
Pois ben, como decía a señora Pouso, a conta xeral é un documento de carácter eminentemente técnico, tal como se recolle no informe de intervención. É importante subliñar que a aprobación da conta xeral é un acto esencial para o cumprimento da fiscalización da mesma polo Consello de Contas e polo Tribunal de Contas. Dita aprobación non require a conformidade coas actuacións refletidas nela, nin tampouco xera responsabilidade por razón das mesmas. O orzamento do ano 2024 ascendeu inicialmente a máis de 31 millóns de euros, para logo rematar con créditos totais ou definitivos de máis de 53 millóns de euros, habendo, polo tanto, unhas modificacións orzamentarias por un importe superior aos 22 millóns de euros. Se facemos unha análise máis polo miúdo dos estados contables de ingresos, por exemplo, podemos observar que o orzamento dos ingresos se executou por riba do 74%, como decía a señora Pouso, que a primeira vista pode parecernos que é unha boa execución, pero non, porque é preciso indicar, que tamén o dixo a señora Pouso, que está un pouco desvirtuado este porcentaxe polo feito de ingresar a totalidade da EDUSI, que se viña executando dende o ano 2016 e que rematou no ano 23, representando 4 millóns de euros conseguidos polos gobernos anteriores, sendo o porcentaxe, polo tanto, dun 66%. Na análise do estado de gastos, cuya execución é do 71%, que a priori parece un bo dato, pero cando analizamos tamén polo miúdo este porcentaxe de inversións reais, vemos que está no entorno do 47%. É o que nos reflite o que xa vimos dicindo todos estes meses, señor alcalde, en canto á baixa execución orzamentaria do seu propio orzamento. En canto ás facturas pendentes de aplicación orzamentaria, a conta 413. Pois moito se queixaba o señor alcalde cando chegou a este goberno fai 2 anos que había facturas pendentes do anterior goberno e resulta que agora, segundo o informe de intervención, que non o digo eu, está perfectamente nos recuadros do saldo final da conta 413, o señor alcalde ten facturas en pagar por un importe superior a 286.423,15 euros. Polo tanto, non se cumple o objetivo de estabilidade orzamentaria, non se cumple a regra de gastos, señor alcalde, e, polo tanto, señor alcalde, abocou vostede coa súa mala xestión a este Concello a ter un plan económico financiero, é dicir, un PEF, que parece que nos olvidamos. E ese plan económico financiero vai nos a ter atados de pés e mans durante, me temo que polo menos os 2 próximos anos. En consecuencia de todo anteriormente dito, as facturas pendentes de cobro que se executan sen gasto necesario suficiente nesa conta 413 obrigan ao Concello a ser campións do recoñecemento extrajudicial de crédito para poder asumir e pagarlle a esos proveedores que moita xente son empresas pequenas e medianas empresas de Ribeira. Eso é, e non o digo eu, que o di o informe do interventor. En canto ao dudoso cobro, neste apartado, teño que felicitar a Concelleira de Facenda, xa que se fixo unha expurga neste tempo e o dudoso cobro baixou de 10 millóns de euros a 6,8. E tamén, efectivamente, un remanente de tesourería de máis de 5 millóns de euros. En canto aos reparos, isto é, bueno, se algún ten ocasión de ver, que me imagino que terán en transparencia, ten todos os reparos que fai o interventor, o motivo, omisión de requisitos, trámites esenciais no número de horas, omisión de requisitos e trámites esenciais unha tras outra, sumando 1,4 millóns de euros en reparos. Algúnas, por poñer un exemplo, esta a 003, omisión de todos os trámites e documentación exixida nas bases da convocatoria dunha subvención. E vai vostede, señor alcalde, e colle e levanta o reparo. 6.000 euros, por poñerlle un exemplo, pero que está todo así, sin cumplir por non seguir o procedimento, para que me entenda todo o mundo. Se vostede seguir o procedimento non tiña que facer un reparo, é que sería tan sencillo como eso. Polo tanto, vexo que unha tras outra, espero que as cousas cambien máis para adiante. Pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Grazas, señora Barreiro. Ben, eu, por aclarar algunha cuestión ou sumarme ás palabras da Concelleira de Facenda, é certo que se estivo facendo un traballo para a depuración deses debedores de exercicios pasados
que vai ser moi difícil, son saldos de dubidoso cobro que prácticamente van ser imposibles de executar na súa cobranza, non? Tamén o interventor do Concello suxire que hai que facer traballos desa depuración, das obrigas pendentes, de exercicios pechados. Pero fíxese, vostedes falan da execución do estado do orzamento no ano 24. Ben, vostede cree que subir uns 18 puntos no exercicio de execución de gastos con respecto ao seu orzamento é pouco. É dicir, é certo que temos que mellorar a execución dos orzamentos que temos, pero do Partido Popular ao goberno que presido subimos 18 puntos, señora Barreiro, na execución de gastos. Pero que máis, no resultado de ingresos subimos case un 30%, 30 puntos. Por lo tanto, creo que non estamos facendo tan mal o traballo. E despois fálame do capítulo de investimentos. Fíxese, nós en 2 anos de goberno investimos 5,5 millóns de euros de investimentos reais nas parroquias. E precisamente non en grandes investimentos que despois acaban multiplicando o seu prezo, verdade? Como no caso do auditorio. Non, estamos investindo 5,5 millóns de euros, dos que temos que estar moi orgullosos en saneamentos, pavimentacións ou aguas potables. Pero é que máis, vostede agora está exemplificando, hai veces que hai que ter un pouquiño de vergoña, señora Barreiro, porque vostede está exemplificando un reparo que levantei como alcalde, faría unha e 1000 veces, e creo que vostede, se fose alcaldesa, tamén o faría, senón caería a cara de vergoña, porque é o pago das subvencións ás AMPAs que vostedes, dentro do ano 2018, ya debedaban. Polo tanto, que me está contando? Que non lle deberíamos pagar ás AMPAs o que vostedes non lle pagaban? Non, porque nós, cando chegamos ao goberno municipal, prometémoslle que aquilo que xa tiñan executado, que aquilo que tiñan publicitado coa colaboración do Concello de Ribeira, pois tiñan que cobrar. Claro que sí. Polo tanto, creo que podo estar orgulloso de que o traballo que se fixo foi importante non só para a veciñanza de Ribeira, senón que tamén a nivel orzamentario o equipo de intervención, tamén a concelleira, pois fixo un traballo importante para que Ribeira poida dicir que hoxe ten unha execución orzamentaria moito maior que cando vostedes estaban gobernando. Vamos a pasar á aprobación da conta xeral do ano 2024. Votos a favor da mesma. 11. Votos en contra. Abstencións. Pois queda, por tanto, aprobado por 11 votos a favor e 11 en contra. Pasamos ao punto número 6, que é a modificación número 2 das bases de execución do orzamento. Aquí, indicarlle que, como ben saben, fíxose unha proposta solicitada foi un pleno extraordinario celebrado no mes de agosto, solicitado por unha cuarta parte dos membros da Corporación Municipal e dista moi pouquiño da proposta feita no pleno de xullo deste mesmo ano, 2025. Indicar que os grupos da Corporación Municipal aprobábamos a relación de todas estas subvencións nominativas que, se mal non lembro, superan os 286.000 euros que van destinadas e dirixidas ás entidades sociais do noso Concello. Tiñan, tanto o Partido Popular como o Partido da Ordenanza Independente, tiñan algunha observación en contra de ter un convenio de subvención nominativa con Mares da Fin do Mundo, a cal se lle retira esa... Que, bueno, polo que vexo, ten intención de celebrarse sen esa cantidad económica, polo tanto, gustaríame, cando teña un momento, que a dirección me explicara como é posible que sin 18.000 euros se pode levar a cabo, pero isto non é unha cousa directamente do Concello, sino da propia organización do acto. Imagino que irán a menos, pero gustaríame que o explicarame, porque, bueno, non deixan de ser 18.000 euros, tamén, bueno, 18.000 euros de ahorro que non se gastan dentro deste Concello. Mantéñome na mesma postura que xa adiantei de cara ao ano que ven, o Partido Socialista
ata onde poda, vai solicitar que a Cofradía da Adorna se lle doblen as cantidades de 40.000 a 80.000 euros, pois entendemos que son necesarias desde o coñecemento que temos desde festexos, así como tamén, bueno, veo que se manteñen, por exemplo, outros orzamentos de cantidad similar como a Asociación de Empresarios, a que tamén se lle dan 40.000 euros como a Cofradía da Adorna, ou 15.000 euros a Cofradía de Pescadores de Carreira Guiño, ou os 40.000 de Culturmar. O sea, en esencia, o documento é o mismo que votamos fai escasamente un mes. Por lo tanto, vou votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Puerta. Quendo do Partido Barbanza Independente, señor Pouso, ten a palabra. Grazas novamente. Ben, señor alcalde, por fin usted dou o paso de traer a relación das subvencións nominativas que non iban a ter problema dentro do propio equipo de goberno. Bueno, eu lamento que todas estas entidades sufriran retraso pois por ese desencontro e polo que no seu día vostede, bueno, pois libremente decidiu incluir nesa relación a unha entidade que nós, como vostede ben xa explicou, decidíamos non seguir apostando por ese evento. Dito isto, alegrámonos de que isto por fin poda salir para adiante e podan todas as entidades traballar e contar cos fondos necesarios, procedendo á firma dos convenios. Todavía sabemos que teñen que salir, que ser publicadas e seguir o mismo trámite que siguen os orzamentos e, polo tanto, bueno, pois canto máis axiña, como suele dicirse, mellor para todas as entidades. Referente, señor Puerta, ao que fala vostede de incrementar, eu estou seguro de que todos quixéramos incrementar as axudas ao todo o tecido asociativo, pero fai nada tiñamos tamén aquí aos representantes a paisanais do Colexio Grupo e haberá que sopesar no momento de incrementar o gasto por onde queremos priorizar e haberá que marcar, digamos que, cuestións que sean principales e outras, pois, ao mellor, que sean máis secundarias. Esa é a labor e a responsabilidade que ten que ter un goberno e todo eso encadrando dentro das cifras que nos marca o plan económico financiero, que non é que sexa especialmente un, digamos, entusiasmo do Partido Socialista cumplir cos plans económicos financieros, porque eu sei que o presidente do goberno non lle entusiasman, pero a normativa europea é o que nos está marcando a línea e moitas actuacións, pois a verdade, son bastante carentes de sentido, como as límites que lle están poñendo os concellos a hora de usar pois eses remanentes de tesorería ou eses aforros, porque nos están dicindo que aínda que teñas cartos na hucha, resulta que non chos deixan gastar. Pero o certo é que se priorizará, miraremos aquilo que é máis necesario e intentando cumplir dentro da medida das nosas posibilidades ese plan económico financiero que ademais aprobamos, que foi aprobado pola Corporación e estamos obligados por lei, intentaremos pois axudar no máximo que poidamos. Vai nada, moitas gracias. Para Pouso, quen da do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Hola, boas tardes, concelleiras, concelleiros, veciñanza. Bueno, quero volver a repetir que, en principio, as nominativas retrasáronse única e absolutamente debido a que vostedes non estaban presentes nun momento que se falou na Xunta de Coordinación. E ora digo, hoxe vanse aprobar unhas subvencións nominativas que son fundamentais para o tecido asociativo do Concello de Ribeira. Dende o BNG queremos deixar claro que nunca imos bloquear nin poñer en risco os fondos destinados aos colectivos, que manteñen vivas rúas, tradicións e quenes organizan actividades e dinamizan a vida e a economía de Ribeira, aprobándose ca retirada de 15.000 euros por maioría e deixando unha asociación que nunha temporada frosa no Concello dinamiza o noso pobo. O BNG sempre vai traballar para facilitar as asociacións que traballan polo ben do Concello e enchen de vida as rúas, os centros sociais, culturais, instalacións deportivas ao longo do ano,
pois son parte esencial da vida do Concello e o motor da participación social, dinamización cultural e económica. Daqui o noso compromiso, claro, apoiando sempre as entidades que traballan pola veciñanza e facilitarlles quen apoia a desenvolver a súa labor con tranquilidade e con seguridade. No BNG creemos firmemente que Ribeira só pode medrar se o fai a man da súa xente organizada, comprometida, honesta e confiable, con ganas de construir unha Ribeira mellor. Moitas grazas. A señora Betanzos, que anda do Partido Popular. Señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, pois eu que creo que as nominativas non se aprobaron pois porque non hubo nin consenso, nin houbo interese, señor alcalde. Non sei se na Xunta de Coordinación estaban, non estaban, enteráronse, non se enteraron. Eu o que sei é que o 29 de xullo truxos aquí unha proposta ao pleno sin consensuar. E de aqueles problemas, estes que temos hoxe, por non decir outra cousa. O 29 de xullo, estou falando, fai exactamente hoxe 2 meses. Había moitísimo interese en aprobar unhas nominativas que xa viñan tarde, que lle viñamos nós reclamando dende o mes de marzo, si mal non recordo, que había que traer aquí as nominativas. Dixémoslle cando truxo a nominativa para Culturmar. Si, xa están, xa veñen, ben, pois tardaron meses e meses. E a final de xullo, cando veñen aquí as nominativas sin consensuar e non se aproban, aquí non pasou nada. Cando lle dixemos, formule unha proposta, o que pasa que, claro, sei que estábamos na semana das festas de Ribeira, e claro, pasamos olímpicamente das nominativas. Ben, pois aquí houbo quen, sí, señor alcalde, eu non sei que fixo vostede esa semana. Eu o que sei é que esa semana me puxen a mirar como podíamos solucionar o das nominativas. Sí. Sí. E as festas tamén, por certo, é verdade, ten toda a razón. As festas e as nominativas. Estupendo. Pois ben, mire, esa semana de festas truxemos unha proposta aquí, solicitamos un pleno extraordinario que solicitamos o 4 de agosto. E se había tanto interese por avanzar en que se tramitasen todas esas nominativas, o pleno foi o 16 de agosto. Deixamos pasar o tempo. Si, eu teño aquí as... E despois, 16 de agosto, 14, pois o mellor falla a memoria, 14 de agosto, 10 días despois, señor alcalde, 10 días despois. Pois estuvo vostede días e días para convocar un pleno extraordinario cando había tanta presa. Ben, pero que despois, que había tanta presa, volven agora o 29 de setembro. E agora temos esos 15 días hábiles de exposición pública, se non hai alegacións, xa non terán que volver ao pleno, se Dios quere. E, polo tanto, as nominativas estarán listas no mes de novembro. Aí, pouco máis que decir. Eu creo que, efectivamente, as asociacións traballan durante todo o ano, merecen pois que se lles teña en conta, que se lles trate co cariño acorde a todo ese traballo que se fai, como digo, durante todo o ano, entidades sociais, entidades deportivas, entidades culturais, etcétera. E, polo tanto, eu creo que esta proposta chegou moi tarde dende o inicio, e yo dixemos unha outra vez. A partir de aquí, por suposto que o noso parabén a esta proposta é que, bueno, que se poidan firmar esos convenios canto antes, porque entendemos que as asociacións pois están faltas de poder cobrar estos cartos. Nada máis pola miña parte. Grazas, señora San Pedro. Imos ver, hai que ter a cara de cemento armado para falar das festas de Ribeira. E máis que o diga vostede, cando directamente maniobraron para impedir a súa celebración. E despois, a unhas poucas horas de celebrarse, por arte de maxia, toda a zona vermella que Portos de Galiza dicía que non se podía usar, por arte de maxia da señora San Pedro, puidos usar. Vaya se iso non é chantaxe política a un goberno dun concello que non é do Partido Popular. Vaya, pero que vostede, ademais, mira, fálame do pleno que estivemos esperando despois de, claro, nas festas de Ribeira, como este goberno non tivo que salvar todos os obstáculos que vostedes fixeron e puxeron a trancos para poder
impedir esas festas de Ribeira que finalmente se celebraron, pois eu comentáballe tamén se podíamos facer un pleno único facendo tamén as subvencións nominativas. Naquel pleno non o dixen por cortesía, pero hoxe creo que o vou dicir, porque creo que é importante que a xente de Ribeira saiba que se gastaron moitos cartos en realizar un segundo pleno o día 14 de agosto, onde xa había comprometido un pleno, basicamente porque vostedes se negaron a incluir o punto das subvencións nominativas, as subvencións nominativas nese pleno. Ben, pois eu gustaríame que vostedes, xa que teñen unha publicación semanal, digan a todos os veciños e veciñas de Ribeira cantos cartos fixeron que o Concello se gastase para darlle asignacións a todos vostedes para acudir a un pleno media hora máis tarde de celebrar outro. Porque é certo, cobraron as asignacións dese pleno. Ben, e por último, pois evidentemente, dende o Bloque Nacionalista Galego nunca lle van poñer os paus nas rodas que vostedes puxeron ao goberno municipal de Ribeira e despois tampouco se lle van a bloquear os cartos ás entidades sociais, culturais e deportivas. Non o fixemos cando estábamos no goberno e non o fixemos nunca cando estábamos na oposición. Nunca o fixemos. Por qué? Porque creemos que realmente están dotando de vida o noso Concello. Son case 240.000 euros directos que se lle dan do Concello de Ribeira ás entidades sociais, culturais, deportivas e veciñais do noso municipio. Que, por certo, no momento en que chegamos aquí, subímoslle a prácticamente todas, igual que as comisións de festas, lle subimos a cantidade económica que estaba, dende había anos, prácticamente paralizada. E por último, que me preguntaba o señor Suárez Puerta sobre ese investimento, pois a min polo que me contaron, pero evidentemente tenlle que preguntar a directiva desa asociación cultural, creo que recibiron máis cartos da Xunta de Galiza e tamén da Deputación da Coruña para poder realizar ese evento. Cuestión que, como ve, aquí en Ribeira, pois o Partido Popular di que non pode celebrarse, pero a Xunta sí que lle dá ese financiamento necesario. Ben, pois vamos a pasar a votar este punto, que son as subvencións nominativas, a modificación número 2 das bases de execución número 51 do orzamento. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. E pasamos á aprobación inicial desa modificación orzamentaria 3/2025, onde o Concello de Ribeira pretende habilitar un importe de 100.000 euros para dúas cuestións importantes para darlle finalización a unha obra como é a da Casa do Concello, que non estaba previsto no proxecto, pois mellorar a accesibilidade do Concello mediante a dotación dun ascensor completamente accesible que cumpra os parámetros que marca a legislación. Non estaba previsto e, por tanto, temos que habilitar uns 48.000 euros, e despois a mellora da accesibilidade na Praza do Concello por o importe de 51.000 euros. Indicar que, tal e como recollen os informes técnicos, pois esa mellora da accesibilidade da Praza do Concello, que estaba axudicada no seu día á empresa, pois non se puido realizar até este momento, porque as obras do Concello impedían que se pudera deixar un paso a circulación de vehículos e, por tanto, bloqueábase o acceso ao centro de Ribeira polas obras do Concello, pero tamén as do Centenario. Por tanto, os grupos que desexen intervir teñen agora a palabra. Señor Suárez Puerta, cando queira. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, iso debía ser o que tiñan planeado no seu proxecto, porque non termino de encontrar outra explicación. Gustaríame que algún de vostedes, non sei cal é o que vai intervir, porque me contestara esta explicación, porque, vamos a ver, unha persona en cadeira de rodas só podía baixar hasta o andar 0, para que nos entendamos, e ao menos 1 tería que salir do edificio, tería que ir hasta que era a antigua rampa de OGM, entrar por aí, que sí que hai un elevador, e baixar, se tuvera que ir a facer calquera cousa ali abaixo. Bueno, a ver, entendo que é normal pensar un pouco na accesibilidade en todos os veciños e na comodidade de todos eles, por lo tanto hai que facer esta mellora de accesibilidade na plaza e instalar o ascensor na casa consistorial. Si o ben, si non tamén podemos votar que non. Tamén llo digo, se vostedes queren ahora mismo, eu lles ofrezo ou non, ou a miña abstención. Total, dentro de pouco xa lles vai a valer. Por lo tanto, só decirlles eso. A min personalmente
me sorprende, xa nese edificio apareceron eso, faltaban columnas, faltaban determinadas cosas, non sei como se proxectou isto, descoñezo porque non estábamos no goberno. O que me parece que son cousas necesarias, son cousas que se collemos un documento técnico, económico na man e nos dedicamos a repetir números, pois home, será bastante fácil encontrar puntos nos que podas decir cifras elevadas e seguro que lles pasará. Pero a realidade é que isto é unha necesidade e, polo tanto, entendo que deberíamos votar todos a favor. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Quenda do Partido Balance Independente. Pouso ten a palabra. Gracias. Traemos a aprobación e sometemos a aprobación deste pleno o crédito extraordinario 3/2025 por importe de 100.100 euros con 33 céntimos. Este crédito extraordinario contempla a financiación, pois que xa explicaba o señor Puerta, esa mellora da accesibilidade da Praza do Concello por importe de 51.772 e a instalación do ascensor da Casa Consistorial por 48.327. Queda patente e é evidente, pois que, como se dicía aquí, houbo un fallo na redacción dese proxecto e tamén é certo que cando xa nos estábamos, digamos que, gobernando e se sacou a licitación, pois o certo é que hasta andado un pouco tempo non nos decatamos de que o proxecto non contemplaba ese cambio de ascensor que comunicara todas as plantas e, polo tanto, é unha decisión de responsabilidade, pois facer un edificio accesible que, ademais, temos normativas que cumplir e non podemos ter un edificio público sin accesibilidade, tanto a eso como para o tema da Praza do Concello. Señor alcalde, o que lle digo con respecto ao que vostede acaba de decir anteriormente, aquí non hai arte de maxia, aquí houbo un traballo por parte de técnicos, tanto da área de cultura a través desa empresa de asesora externa como técnicos de Portos de Galicia para intentar cambiar a zonificación da zona portuaria. E certo é que eu, pola miña parte, e o meu compañeiro que teño á esquerda igual, non nos queda máis que agradecer a disposición deses funcionarios que nos atenderon, que nos traballaron, e en este caso, pois, tamén a portavoz do Partido Popular que intermediara para que nos atenderan e para buscar unha solución. Podemos confrontar ou podemos buscar... Señora Pouso, non estamos intervindo niso. Tampouco no punto anterior se estaba intervindo niso, señor alcalde, e eu creo... E ciñome a cuestión, tamén dicindo que no tema de subvencións nominais... A licitación que se está levando a cabo agora mesmo co proxecto actual é un proxecto que se modifica, porque na primeira licitación quedou a obra deserta, entón se modifica o proxecto e se volve a licitar en outubro do 2023. Entón eu supoño que vostedes tampouco lle botaron un ollo a un proxecto de outubro do 2023 que se licita e se lle esquece, pois, considerar a necesidade de ese ascensor. Ben, pasado este trámite, e desde entón, dende outubro do 2023, de verdade que non houbo mecanismos suficientes de financiación e de previsión, que estamos falando de que estamos en outubro do ano 2025, que houbo 2 pos polo medio, que houbo posibilidades de acceder a algunha subvención seguramente da administración autonómica, que se puido contemplar e meter en orzamentos, e agora co edificio prácticamente acabado, ou eso nos din que está prácticamente acabado, hai que facer unha modificación presupuestaria para meter con cargo remanente a contratación desa instalación. Eu o que creo é que tamén ás veces, como decía vostede, señor alcalde, as palabras teñen que ir acompañadas con feitos. Entonces aquí o que queda descuberto é esa falta de previsión, porque, hombre, perdóneme que lle diga, pero a estas alturas vir 2 anos máis tarde a facer esta modificación presupuestaria, por suposto que consideramos que ten que haber un ascensor e, por suposto, ademais, que queremos que chegue hasta baixo, que sexa accesible, do mesmo xeito que queremos que sexa accesible o resto da plaza. Pero que esta segunda parte do expediente me parece bastante máis grave. E ben derivada, que isto nadie fixo mención ao tema, de unha subvención que se perde. Denunciamos fai meses que se perderon casi 300.000 euros da subvención de fortalecemento de comercio.
Houbo que devolver esos fondos porque non se executaron, señor alcalde. Me fala vostede de que non se puido levar a cabo, pois, esa obra, unha obra que xa estaba licitada, hombre, perdone que lle diga, pero eu vin obras de ingeniería bastante máis complicadas que pavimentar 2 calles. Esta era, como digo, esta obra de accesibilidade tratábase de pavimentar 2 calles, a que vai por diante do Concello, se mal non recordo, e a que vai por detrás. E, polo tanto, unha obra que hai que devolver os cartos, estamos a falar de devolver 51.000 euros de unha obra que está licitada e que está adxudicada. E a ver como se lle explica a xente que está pendiente de comenzar unha obra de casi 52.000 euros que lle saía prácticamente, porque creo que está cofinanciada polo Concello un 20% a veciñanza, pois moi baratiña, e agora temos que facela e sacar do peto dos aforros esos 52.000 euros porque os perdemos porque non se pudo facer. E os perdemos con un contrato asinado desde o 12 de xuño do 2024. É dicir, vai alá máis dun ano e pico. Pois desde logo é que non é que sexa moi difícil explicar, é que isto non se pode explicar. Unha obra de accesibilidade que lle vai a supoñer aos veciños non 52.000 euros, sino 104.000, entre os 52 que quedamos sin eles, entre os 52 que vamos a gastar agora, eu creo que esos 52.000 euros hai sitios e sitios de sobra donde poder invertilos, porque se me ocurren, vamos, un montón de obras desas que di vostede das parroquias, de auga potable, de pavimentacións, de saneamento, se me ocurren moitísimos sitios onde poder meter esos cartos, señor alcalde. Polo tanto, eu creo que as palabras tamén teñen que ir acompañadas con feitos, e teñen que ir acompañadas con feitos de responsabilidade, de xestión, de ter un pouquiño de cuidado pois cos cartos públicos. Independientemente deste despropósito de situación, por responsabilidade nós sí que imos a votar a favor, porque creemos que é en beneficio dunha mellora dos servicios públicos, unha mellora dun entorno que se está pois arreglando na súa totalidade e, ademais, en calqueira caso, tendo un contrato asinado, o contratista tería todo o dereito do mundo a ser indemnizado. Polo tanto, nós, obviamente, pois vamos a dar o noso voto favorable, pero queremos que quede constancia de que este expediente, señor alcalde, creo que é para entonar o mea culpa e non para sacar peito de que imos facer unha obra de accesibilidade. Mais nada de momento. Grazas, señora San Pedro. Ben, pode repetir 1000 veces as mesmas mentiras. En Ribeira non se perderon fondos europeos basicamente porque non quixemos executar aquilo que vostedes tiñan actuacións pero que despilfarraban os cartos. Eu dígollo moitas veces, non vamos a malgastar os cartos simplemente porque vostedes tiveran proxectos que abocaban ao Concello a gastar os cartos en cuestións tan importantes como facer outra web para o comercio, cuestión que non necesita, e despois outra cuestión como, por exemplo, que se gastaban máis de 18.000 euros, que tamén tiña que achegar cartos o Concello para poder facer desenvolvementos que despois non iban a quedar nin en uso, e que o propio sector comercial nos dicía que non iban a usar. O propio sector nos dixo que non. Por tanto, non é que nós perdamos eses fondos, é que directamente os devolvemos para non despilfarrar cartos do Concello de Ribeira. Pero, en todo caso, claro, vostede fala destes 50.000 euros, pero algunha vez, por favor, traia eses sobrecustos que vostedes aplicaron en grandes obras que vostedes sempre defenderon. Vostede defende, non? A súa magnífica estación de autobuses que pasou a valer máis de 300.000 euros, ese magnífico auditorio que pasou de 2,5 a 6 millóns de euros, ou ese mercado municipal tamén que se disparou o prezo. Por tanto, de que me están falando? De que hai cuestións que vostedes teñen que mirar tamén que fixeron. E, por tanto, eu o que non podo facer é unha obra cando hai impedimentos técnicos que me permitan, que me impiden levar adiante. É dicir, hai impedimentos técnicos no momento en que hai un concello en obras e hai unha praza centenario en obras e non podemos pechar certas rúas polo tráfico urbano. Polo tanto, bueno, sempre defendo os criterios técnicos, espero que estes tamén os defenda. Agradezo xa de antemán a aprobación deste crédito extraordinario. Entendo que si tan malo e tan mala xestión se fixese, pois votaría en contra. Pero en todo caso, agradezo xa ese voto a favor. Aprobación dese crédito inicial extraordinario 3 de 2025, votos a favor. Aprobado por unanimidade. Moitas grazas.
O punto número 8 é a revisión do prezo do contrato de subministración do Servizo de Iluminación Pública, que, para as persoas que nos están seguindo na casa, indicar que o Concello de Ribeira, a Corporación Municipal, no ano 2014, aprobaba o expediente de contratación dese servizo exterior de iluminación pública e se adxudicaba en 2015, un contrato asinado a Ferrovial, polo que se cambiaba todo o alumeado público do Concello de Ribeira, e onde había tamén unha fórmula que renovaba o seu prezo de maneira anual. Normalmente, é algo polo que sempre criticábamos ese contrato, normalmente, ao longo destes últimos 10 anos, a fórmula sempre deu a favor para a empresa, sempre tivo eses beneficios que nos lle indicábamos incluso ao goberno anterior que, en época de crise, que as grandes empresas seguisen gañando cartos cando había familias que non recibían aumentos de soldos ou tiñan dificultades económicas. Este ano, si esa fórmula dá unha baixada para o Concello, pasando dun canon revisado de 930.000 euros a 900.000. Por tanto, hai unha reducción do importe que ten que chegar ao Concello en 29.000 euros. Creo que é importante salientar tamén que este contrato está próximo a vencer. Habería que tamén pensar en novas necesidades do Concello en materia de iluminación e creo que sería importante tamén reforzar esa iluminación de cara aos vindeiros anos, xa que este contrato está próximo a vencer. Era unha cuestión na que estábamos traballando para que as parroquias e os lugares que tiñan menos dotación lumínica contasen con ese alumeado público igual que teñen outras rúas do noso Concello. Por tanto, os grupos que desexen intervir, Grupo Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, o que se nos plantea, como ben pon a proposta da alcaldía, unha revisión formulada corta co disposto no prego das cláusulas administrativas, é dicir, o contrato obriga a esta suba de actualización, que ven sendo máis ou menos o mismo, polo que vamos a apoiala, xa que é unha obrigación legal. Ben sabe todo o mundo que nós apostamos por servicios municipais, en este caso complícase, veciños e veciñas de Ribeira. Só un segundo é un apunte, xa que aquí falaron todos das festas de Ribeira, gustaríame dicir, só un segundiño, que non vou tardar moito, que, si se consigue presentar algo é porque se firma por parte do alcalde que estaba en Ribeira, pois a documentación non a poden firmar nin o teniente de alcalde, nin a membro da oposición, por moito que estean no despacho do presidente de Portos, require a firma do alcalde. E tamén decir que respecto ás modificacións e aos créditos extraordinarios vai se ter que aprobar un para o ingeniero que tuvo que estar traballando casi 72 horas de seguido, pois os dous primeiros proxectos que se presentaron non lle valeron a Portos, e despois parte de magia así. Mais alá de que a lenda, que é a esquí, o cajetín que está na esquina de calqueira mapa de Portos, non está legalizado si miran o anterior e o actualizado. Quen dá do Grupo Parvanza Independente, a señora Pouso ten a palabra. Gracias, señor alcalde. O posicionamento de quen lle fala é que todo aquel que traballa, sea para a administración, sea para calquera, ten dereito a que se lle pague e a que se lle respete o traballo. Dito isto, estamos en este momento ca revisión de precios do contrato de suministro e de prestación de servicios para a iluminación pública. É un contrato que se formalizou no ano 2015, un contrato que rematará o próximo ano 2027 e un contrato que temos tamén aquí adquirido o compromiso de facer unha auditoría de como está o cumprimento de todos os elementos que se recollen nese contrato. Dito isto, estamos a cumplir co establecido neses pliegos de cláusulas que serviron de base no seu día para esta licitación e para formalizar o contrato, e hai que aclarar que no cómputo total do canon anual a pagar vamos a pagar 31.000 euros, 31.315,69 euros menos do que viñamos pagando
anteriormente, e isto se debe pois a que se consigue unha mellora nos precios tanto da enerxía eléctrica consumida como da potencia contra mellores términos de potencia e mellor xestión da potencia contratada. En canto aos outros componentes dese precio do contrato, como é o mantenimento, actualízase pois no índice do IPC correspondente e así tamén a garantía que, a parte do prezo que corresponde á garantía, que tamén se actualiza nos índices correspondentes. Ben é certo que sabemos que no tema de alumbrado queda moito por facer, en canto a que hai, como ben decía o señor Puerta, moitos puntos de luz que están demandando veciños, uns que son novos puntos de luz de nova instalación, hai outros puntos de luz que se habían retirado naquel momento da época da forte crisis económica, que houbera que facer un gran recorte de gasto público, e unha das medidas de aforro que se utilizara pois fora reducir ese número de luminarias que había ao longo de todo o Concello. Intentaremos traballar para cubrir aquelas necesidades e mirar de priorizar evidentemente aqueles sitios, bueno, pois donde sexa máis necesario e máis urxente actuar. En canto á revisión de precios, eu penso que todos deberíamos estar de acordo, porque o único que estamos é dándolle cumprimento ao establecido nese prego de contrato. Mais nada, moitas gracias. Grazas. Quenda do Partido Popular, señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. Bueno, pois traenos hoxe aquí esta revisión de prezos que, bueno, penso que cada un dos grupos aquí presentes se explicou de maneira clara e concisa, unha revisión que iba nos pregos de cláusulas administrativas, que se estruturaba pois, en revisión de prezos da electricidade, da potencia contratada, e que nos permite ter un aforro, pero, mire, permítame dicirlle, señor alcalde, o aforro non ven derivado da súa xestión, ven derivado da evolución dos prezos da economía e que levaron a que se podan ter 31.615 euros menos. Tamén concordo con vostede, señora Pouso, que é certo que neste contrato fai falta botar man e velo moi polo miúdo, facer un plego, como xa se dixo aquí en moitas ocasións que trouxemos iniciativas en este sentido, velo punto por punto e saber tamén que tiñamos que facer esa auditoría que votamos todos a favor, os aquí presentes, e que sería moi importante saber que foi dela e saber cales son os resultados que arrosou, se é que se fixo ou non se fixo. Pola nosa parte, pois, votaremos a favor. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Ben, pois vamos a pasar á votación desta revisión do contrato de subministración e prestación do Servicio Integral de Iluminación Pública. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Grazas. E pasamos á aprobación do expediente de contratación do Servizo de Axuda ao Fogar, a quen lle dou a palabra ao señor Mariño para que poida expoñer o tema. Muchas gracias, señor alcalde. Señor alcalde, señores concejales, trabajadores y trabajadoras del SAF que nos acompañan, estamos ante la aprobación del expediente de contratación del Servicio de Axuda no Fogar. Señores concejales, señores vecinos, vecinas, trabajadores, trabajadoras, esto no es un contrato más, sin menospreciar, lógicamente, a otros muchos contratos que se pueden traer a este pleno. Estamos hablando de una herramienta esencial, podemos decir, para garantizar la vida de nuestros vecinos, de nuestro concello, especialmente de aquellas personas que por circunstancias necesitan apoyo para seguir viviendo en su residencia habitual. Por eso, para este Gobierno es un tema fundamental. El SAF permite que nuestros mayores, o no tan mayores, hoy en día podríamos decir quién es mayor. A lo mejor nosotros ya somos mayores, ya bastante mayores, dependientes o no, con dificultades para desenvolverse en la vida diaria, para contar también con esa ayuda profesional en esas tareas básicas de día a día. El documento que se trae, entendemos que gracias a este servicio muchos vecinos podrán permanecer en su entorno familiar, evitando ingresos en residencias y aliviando también carga que soportan muchas familias, o bien también podemos decir en situaciones de soledad. Desde este Gobierno tenemos que decir que no se trata solo de cubrir necesidades materiales. Aquí hay mucho más y ahí es donde las trabajadoras y trabajadores hacen una labor encomiable. El contrato actualmente
como saben todos ustedes, se encuentra próximo a su vencimiento y durante los últimos meses hay que agradecer el trabajo de los servicios técnicos, jurídicos y sociales del Ayuntamiento y todo el Gobierno, en especial, que ha trabajado para elaborar estos pliegos, estos documentos fundamentales. Destacar desde el Gobierno municipal que este servicio hay que reconocer que va en aumento siempre. La pirámide poblacional, este Gobierno es consciente de la que es y esto redunda a que cada vez que renovamos esto vaya aumentando. Después de un estudio de costes del servicio se incrementa el valor del contrato, como pueden ver todos ustedes en la documentación, porque los costes sociales, los costes laborales del personal que desarrolla esta labor sigue en aumento. También hay que decir que en este tramo también es un gran nicho de mercado. Intentaremos mejorar siempre en lo posible las condiciones del personal auxiliar. El servicio depende en gran medida de la profesionalidad de los trabajadores y trabajadoras en ese día a día. Y repito y vuelvo a decir, muchísimas gracias por el trabajo desarrollado día a día, muchísimas gracias en nombre de todo el Gobierno municipal. No buscamos aquí también en esos pliegos una oferta económica más ventajosa. Se valorar también de forma prioritaria aquellos proyectos que garanticen la mayor calidad en la atención, planes de formación, innovación de los sistemas de seguimiento y un trato digno y personalizado en cada usuario. Aquí estamos tratando de personas y de personas muy vulnerables. Desde este Gobierno también buscamos una mayor transparencia y control y a este nuevo pliego podemos decir que refuerza todos los mecanismos de seguimiento del contrato con evaluaciones periódicas y sistemas de control que permitan detectar cualquier incidencia de manera temprana. Y desde aquí, desde este Gobierno y desde esta concejalía, animamos a que cualquier vecino que tenga un problema, pues también nos lo comunique a nosotros, a cualquier miembro del equipo de Gobierno o a los servicios del Departamento. Queremos que los usuarios y sus familias tengan la certeza de que este Concello va a supervisar de cerca la correcta ejecución del servicio y comunicar que en breve, lógicamente, cuando los servicios de contratación lo permitan, cualquier empresa especializada podrá presentar su oferta. Este proceso va a garantizar, lógicamente, la igualdad de oportunidades, la libre concurrencia y la máxima transparencia en este tipo de contratos. Un contrato y un documento que, hablando de números, estamos hablando de más de 5 millones de euros. Podríamos decir, en términos anuales, que estamos hablando de unas 69.000 y pico horas de dependencia, con un precio hora que creo que se tiene que saber de 24 euros. Y de libre concurrencia estamos hablando en términos anuales de unas 3.500 horas. Quiero subrayar que aquí no se trata solo de números, como he dicho anteriormente, se trata de personas. Se trata de personas concretas, se trata de personas mayores, personas vulnerables que quieren seguir viviendo en su casa y sin, a veces, en muchos casos, sin las ayudas oportunas. Cada hora de ayuda a domicilio es en realidad una inversión en dignidad, en autonomía y en calidad de vida. Y esto, este Gobierno al que pertenezco, lo tenemos muy claro. Cada hora debe ser una inversión en dignidad, en autonomía y en calidad de vida. Igual que estábamos hablando antes en temas de educación. Quiero agradecer públicamente el trabajo, repito, de los servicios técnicos, jurídicos y servicios del Departamento en la redacción de este pliego. Su esfuerzo nos permite dar hoy este paso con la tranquilidad de que este nuevo proyecto responda a las necesidades de nuestra población. Y desde el Gobierno municipal pues pedimos, lógicamente, el apoyo, como no podía ser de otra manera. Y con esta apertura de este concurso demostramos que nuestro Concello, nuestro Gobierno, no cumple solo con la legalidad, cumple con tiempos y refuerza el compromiso con quienes más lo necesitan, al igual que lo estamos haciendo con los temas educativos y con los temas de sanidad. Por mi parte, como concejal de esta área, nada más. Señor Mariño, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias. En primeiro lugar, saludar as traballadoras do SAF e darlles as boas noites e agradecer que nos acompañen esta noite. Por todos é sabido que o Partido Socialista aboga máis por un sistema público, non por estes contratos de licitación, pero non vou poñer ningún tipo de obstáculo a que isto se leve a cabo e se aprobe. Ahora sí, me gustaría decir un par de cousas que si tamén os números se poden utilizar de moitas formas, o que si fan é limitar
É dicir, aquí se falou de unhas 3.500 horas por ano, 69.000 en total, 24 euros hora. Como isto se lle vai a dar a unha empresa, a empresa non vai a facer máis que isto. Entonces, isto que provoca pode ser unha situación cercana, non vou decir, pero bueno, unha señora, non sei, 96 anos, por exemplo, que vive sola, e que é o número 54 da lista de espera do SAF. Está aprobado que teña que telo, pero como os números non dan, saben non ben, as traballadoras non poden atender, porque físicamente non poden, económicamente a empresa non vai a levar a máis un contrato que está limitado, evidentemente. Entonces, claro, eu pregúntome, facendo este tipo de actuacións, sí, temos en conta os veciños, pero hasta o límite económico e horario ao que se chega por parte da empresa que leva a cabo isto. Se non, nos estamos encontrando con unha serie de xente que ten aprobado este servicio. Xente tan maior, tamén podemos encontrar xente que ten máis xoven algún tipo de enfermidade, pongamos por caso algún cáncer, alguna cousa por estilo, que necesita este tipo de asistencia, que está concedida, e que, bueno, por desgracia, fallece, non teñen esa atención. Non a teñen porque estamos limitando en cuantía e en horario. Por lo tanto, xa digo, non podo poñer ningún tipo de obstáculo para tranquilidade das traballadoras do SAF, que de todas formas de haber unha sucesión contractual e pasar a público manterían o seu posto de traballo, pois jurídicamente se chama un efecto Lázaro, pero tampouco vou entrar aquí a explicarlo, pero como digo, creo que sempre este tipo de pliegos limitan ao final as persoas, pensamos en elas, pero pensamos hasta un límite. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta. Quen do Grupo por Avance Independente, señor Mariño, ten a palabra. Bueno, pues yo, ya está todo dicho, simplemente que a mi compañero aquí de la izquierda, yo sé que el Partido Socialista siempre está en pro de municipalizar este tema. Yo creo que es un graso error. El Partido Avance Independiente nunca va a apoyar una municipalización de este servicio porque en el día a día sería inviable. Yo creo que si usted recapacita y piensa, verá los pros y los contras y verá que todos son contras. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Quen do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Hola, boas noites. Boas noites, compañeiras do SAF. Bueno, dende o BNG quer deixar moi claro que apoiamos en fisuras a prestación pública do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Ribeira. Defendemos que debe ser unha
punto. É que hoxe tiñan a oportunidade de melloralo para esas traballadoras que hoxe están aquí, e vostede di con toda a cara del mundo, mis compañeras, para que se lle puderan facer melloras laborais. Esa empresa que eles traballan tuvera marxen para facer esas laboras. Polo tanto, leccións non me veña a dar. Están gobernando vostedes. Non estamos ni no Parlamento ni no Congreso dos Diputados. Estamos no Concello de Ribeira. E este é un servicio que se presta dende o punto de vista municipal. Deixen de facer demagoxia. Deixen de facer demagoxia. Pola miña parte nada máis de facer demagoxia. Vamos a votar demagoxia. Pola miña parte nada. Pode aclararmo? Pois mira, tal e como marca a legislación, a Xunta de Galiza e outro 50% ao Estado. Iso é a financiamento que nos correspondería aos concellos, única e exclusivamente a xestión. É dicir, que o usuario ou usuaria que precisa servizo de axuda no fogar vaya aos servizos sociais do Concello, fanlle unha valoración e, por tanto, entraría a ser valorado para optar a ese servizo de dependencia. Pero vostede, que non é coñecedora da lei, debería estudar un poquinho máis, creo, porque vostede foi responsable de servizos sociais en algún momento, e debería coñecer que o Concello de Ribeira non debería ter que asumir un custo de máis de 550.000 euros anuais por un servizo que non é competencia propia. E menos aínda, cando a Xunta de Galiza dá 12 euros por hora, e o Concello de Ribeira lle vai a pagar, vai a custar máis de 24, alrededor de 24 euros. Por tanto, como vamos a mellorar as condicións laborais se a Xunta ou o Estado non incrementan os cartos dese servizo? Maxia igual vostedes poden facer, pasando de vermello a verde nun día, pero este alcalde non sabe facer maxia, non sabe. Sabe xestionar os recursos públicos de maneira eficiente. Sí, non lle dé a cabeza, señora San Pedro, sí, porque con este alcalde non houbo desviacións orzamentarias de 6,5 millóns de euros en obras públicas. En obras públicas, 6,5 millóns de euros. Iso sí que vostedes o fixeron ben. Iso sí que o fixeron ben. Por tanto, claro que me gustaría que as traballadoras de axuda no fogar pudesen ter un soldo mellor, mellores condicións laborais. Claro que sí. O que non podo é facer maxia. E sen cartos non hai mellores condicións laborais. Non as hai. Por tanto, indicar que nós imos seguir defendendo unha cuestión que é prioritaria e que é básica, que ese servizo debería ser público. Claro que sí, non dos concellos, pero sí público. Sí debería ser público porque é un servizo que se lle presta a toda a comunidade galega e non debería depender de que un concello poida asumir ou non ese servizo. Porque hai concellos hoxe en día, as traballadoras da axuda no fogar igual non o saben, pero sí que hai concellos hoxe en día que están prácticamente en quebra polo custo de un servizo que é impropio para unha administración local. Por tanto, dentro do Concello de Ribeira podemos ter a sorte de ter uns recursos para destinar aí, e creo que hai un acordo prácticamente unánime dos grupos porque ese servizo se preste da mellor maneira posible, para melloralo no que poidamos. Pero para iso tamén é necesario que o Estado e a Xunta se comprometan a financialo máis, porque evidentemente non se pode facer todo con menos. É inviable. Por tanto, foi hasta onde pudemos chegar. O compromiso noso mantense en seguir mellorando un servizo esencial para a poboación, especialmente para aquelas persoas
que viven na súa casa e non queren ir a unha residencia, porque creo que se lle dá unha mellor calidade de vida, e, por tanto, pois hasta este punto podemos chegar, non? Creo que é un contrato que no seu día terá que ser revisado conforme aos novos convenios e esperemos que algún día pois, poida ter o financiamento suficiente. Vamos a pasar xa á votación deste expediente de contratación do Servizo de Axuda no Fogar. Votos a favor do mesmo. 20. Votos en contra. Abstencións. Pois queda aprobado con 20 votos a favor e unha abstención. Pasamos á aprobación inicial do Regulamento da Vivenda e Inclusión Social a Garita. Cedo a palabra novamente ao Consello de Servizos Sociais para que poida expoñer este punto. Muchas gracias, señor alcalde, señores concelleiros, vecinos y vecinas que nos escuchen. A colación de del punto del SAP, pues también es, y a colación también de hoy del tema educativo, pues viene este punto, también consideramos social y muy importante, que traemos desde el Gobierno. Hoy hablamos de algo, en este punto, de algo que va más allá también, como decía antes, de números, de pliegos y de contratos. Hablamos de personas, como decía anteriormente, de vecinos y vecinas de Ribeira que en un momento dado pueden quedarse sin un techo bajo el que dormir. La vivienda de emergencia social que tratamos hoy, que defendemos, no es ningún tipo de lujo, ni ningún tipo de capricho. Es una realidad, porque cuando alguien sufre un desahucio, cuando una mujer tiene que salir de su casa huyendo de la violencia, cuando una persona lo pierde todo de un día para otro, lo último que necesita es escuchar que no hay solución. Y este Gobierno ha tenido presente que teníamos que buscar soluciones a estos problemas. En otras palabras, personas, como decía anteriormente, en otro punto, personas en una situación de vulnerabilidad. Este año prevemos iniciar la actividad en este recurso, digamos, habitacional, siendo la primera vez que Ribeira cuenta con un dispositivo en estas circunstancias que completaremos con un centro de emergencia. Dicho sea de paso también, este departamento trabajará y a día de hoy seguirá trabajando en buscar más viviendas sociales para estas necesidades, porque somos conscientes, este Gobierno, de que a veces se nos plantean situaciones y hemos hecho que hacer gestiones a veces fuera de nuestro concello para alojar en determinadas urgencias. Esta vivienda es un refugio, no es un refugio como tal, pero es una respuesta rápida, un lugar donde empezar a recomponerse, podríamos decir. Y creo que todos podemos estar de acuerdo en que nadie debería enfrentarse a la peor noche de su vida sin un techo seguro. Además, no estamos hablando de improvisaciones. Este proyecto está regulado, fiscalizado y financiado en parte con fondos europeos, fondos municipales, que ahora tendremos para amueblar también, y una subvención también de la Xunta de Galicia, Diputación Provincial, que también nos ayuda en la contratación personal. Se trata también de equipar y dotar una vivienda que ya existe para que pueda cumplir su función, proteger a quienes más lo necesitan en el momento más difícil. Hoy no votamos un reglamento en sí de funcionamiento, hoy votamos si queremos que Ribeira sea un concello que da la espalda o un concello que tienda la mano. Y este Gobierno tiende la mano ante estos problemas, porque cualquiera de nosotros, cualquiera de nuestras familias, podría verse mañana en una situación parecida. Por eso les pido el apoyo y este Gobierno también hay que decir que es receptivo a todo tipo de aportaciones y a todo tipo de mejoras que nos puedan llegar. Porque no estamos aprobando un gasto, podríamos decir. Estamos invirtiendo, podríamos decir, en dignidad y en derechos y en algo tan sencillo y tan profundo como que ningún vecina de Ribeira se quede sin un lugar donde sentirse a salvo. Pues nada más, muchas gracias, esperando contar con el apoyo de todos los grupos. Gracias. Partido Socialista, señor Cuarto, tenga palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Estando totalmente de acordo en que é necesario este regulamento, quizá é que eu non descarguei o documento
adecuado, pero na proposta do dictamen da alcaldía se reduce a estas 3 follas, non? Se non estou equivocado, o regulamento. Digo porque non ten ningún tipo de articulado, nin nada polo estilo, entonces, se non é que me descarguei mal, vale, probablemente, es que me estaba sorprendendo ahora ver a proposta da alcaldía. Vale, sí, estou totalmente de acordo con que, no, leín a exposición. Este regulamento. Vale, no, está. Moitas gracias. Decir eso, mismo que estaba falando o señor Mariño, vale, tiña unha dúda respecto a eso, pero non había visto ningún tipo de articulado. Vale, dicir eso, que isto é unha necesidade. En moitos casos, nos que hai veciños que por mala suerte, por circunstancias personais, van a ter que facer uso desta instalación e, polo tanto, haberá que intentar poñela a funcionar canto antes sin poñer ningún tipo de traba. Simplemente preguntaba porque tiña a dúda de si era solamente eso. O sea que simplemente decir eso, vamos a votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Quen do Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Dende o Bloque Nacionalista Galego queremos comenzar recoñecendo que a posta en marcha dunha vivienda de emerxencia social en Ribeira é unha medida positiva e necesaria. Supón un paso adiante para dar resposta inmediata ás situacións máis duras que poden vivir as persoas do noso concello, nomeadamente as mulleres en risco de exclusión, moitas veces vítimas de violencia de xénero, de desamparo económico ou de falta dunha rede familiar e social que as sosteña. A dotación de 25.000 euros para mobles e acondicionamento, así como a contratación dunha traballadora social específica, son decisións que permiten garantir que esta vivenda non sexa só unha infraestructura baleira, senón un recurso útil para que funcione un acompañamento profesional. Desde o noso punto de vista, este recurso debe ser entendido como unha parte dunha política social integral e non como un feito illado. Traballamos para que Ribeira faga políticas a favor da igualdade, da prevención e da atención ás vítimas de violencia machista, que inclúa vivenda, atención psicolóxica e inserción laboral. Para o Bloque Nacionalista Galego, políticas como estas son imprescindibles, non só porque atenden uns servicios vitais, senón porque expresan un compromiso real coas mulleres e coas persoas máis vulnerables da nosa sociedade. O noso concello debe ser sempre un lugar seguro e este recurso vai nesa dirección. Queremos destacar tamén que este paso debe servir como alicerce para seguir avanzando, reforzando o Centro de Información á Muller, os servicios sociales, ampliando recursos de igualdade e garantindo a continuidade no tempo desta vivenda de emerxencia. Apoiamos esta medida porque entendemos que supón un avance na defensa dos dereitos sociais e na protección das mulleres que máis sufren. Mais tamén queremos destacar que imos esforzarnos para seguir avanzando, porque queda moito por facer e seguiremos exixindo máis recursos de outras administracións, máis coordinación e máis vontade política para construir unha Ribeira máis igualitaria. Moitas gracias. Grazas, señora Rivadulla. Quen do Partido Popular? Señor Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. Pois ben, efectivamente, señor Mariño, parécenos moi ben este regulamento, é moi necesario para esta casa de acollida que, bueno, foi no marco dun EDUSI conseguida polo anterior equipo de goberno. E digolles que a verdade é que me sinto super feliz porque cando eu fun concelleira de Servicios Sociales pasamos unha pandemia e pasamos tamén unha guerra de Ucraína que, bueno, a veces se nos olvida, víllase moi necesario ter unha vivenda destas características, non? Ter unha vivenda de emerxencia social para ubicar aquelas persoas que en un momento determinado da súa vida lles vai mal por violencia de xénero, por unha convivencia mala, por calquer asunto social que requira sacalo desa unidade familiar na que conviva. E, bueno, eu recordando ese momento que para nós foi fundamental para acoller as persoas que viñan de Ucraína, pois contamos co señor Rubén Lijó, que a verdad que lle quero dar as gracias, e ao cura don Alfonso, que puso a disposición unhas vivendas, e teño que agradecerlle profundamente. Naquel momento 3 vivendas non había donde aloxar no Concello
de Ribeira. E tamén lle teño que agradecer ao Concello da Pobra, porque sempre que surxiron problemas destas características, a concelleira poñía unha casa que les si teñen ali a disposición tamén do que Servicios Sociais de Ribeira necesitara. Polo tanto, para nós, benvida esta vivenda, oxalá houbera disposición para máis, benvido este regulamento, esperemos que ese mobiliario sexa pronto unha realidade e pola nosa parte votaremos a favor. Moitas grazas. Pois pasamos entón á votación deste punto, que é a aprobación inicial do Regulamento da Vivenda de Inclusión Social, a Garita. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Moitas grazas. O punto 11º é unha emenda de deficiencias atopadas no proxecto de ampliación de saneamento no lugar de Cristal en Olveira. Son unhas deficiencias tamén que vimos aprobando tamén nos últimos plenos. Non sei se hai grupos que desexen intervir, senón tamén as pasaríamos, pasamos á votación, que é esa emenda de deficiencias de ampliación do saneamento no lugar de Cristal en Olveira. Votos a favor? Unanimidade. Grazas. E pasamos xa ás proposicións. A primeira é sobre o mantemento do Centro Social de Oleiros do señor Eladio Muñiz. Ten a palabra, señor Muñiz. Boas tardes a todos, alcalde, concelleiros e veciños. Os expoño que na parroquia de Oleiros contamos cun centro social, unha infraestructura cultural de gran valor arquitectónico e simbólico, proxectada polo arquitecto Carlos Seoane e obra recoñecida a nivel nacional polo seu diseño e integración no contorno. Este edificio, usado por diferentes entidades e veciños do noso concello en diferentes actividades, e dende hai tempo o edificio presenta un deterioro progresivo, froito da falta de mantemento e outros actos vandálicos e deixadez institucional. Entre as deficiencias máis evidentes atopámonos con portas e xanelas danadas, sen un peche adecuado, con que isto conleva. Tamén temos filtracións, humidades e danos visibles en varias zonas, falta dun mantemento básico, tanto interior como exterior. Sabemos de boa fe que foron solicitados varias veces melloras polos seus usuarios, sen resposta ningunha, nin execución de nada. Quero destacar que as pasadas festas a Comisión tivo que atrancar unha porta con un puntal. A Comisión tamén trasladou as súas queixas e ata agora estamos todos en resposta. Polo tanto, por todo isto exposto solicito se actúe de inmediato reparando os danos máis críticos e se poña en valor o edificio e o seu entorno. 2. Se explique por que non se atenderon as peticións realizadas por usuarios de diferentes asociacións que usan o mesmo centro. Mais nada, moitas gracias. Partido Socialista, señor Suárez Cuarta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, sinalar que este edificio xa o que na súa totalidade na parte do que sería a cantina xa estaba vacío antes de que entráramos nos no goberno. Pola miña parte, sempre tentei, ainda que sin éxito, que tanto esa como en San Roque, a outra que hai, se licitaran por parte do Concello e se puxeran a funcionar, xa lle digo, sin éxito pola miña parte. Así como tamén lle digo que si se facían determinadas actividades, está dividido en 2 edificios, desde turismo fixemos para poñer en valor ese edificio actividades de astronomía que se puxeron ali en Oleiros, levando as actividades de turismo a un edificio que nos parece que ten que poñerse máis en valor, así como tamén se levaron a cabo un montón de actividades culturales ali. A Comisión de Festas, se ben o que utilizaba era como almacén, a parte dali, que xa o viña facendo, xa digo, desde da parte anterior, a min personalmente non me trasladaron nada desto do puntal. Non quero dicir que igual algún outro membro do goberno, desde logo por rexistro, non o puxeron. É posible que o trasladaran a algunha outra persona, tamén no seu momento nos dixeron que en Castiñeiras ou en algún outro sitio habían trasladado a xente do goberno e non era o caso. O sea, non me refiro a vostede, sino que
probablemente igual lle dixeron outro. Eu teño totalmente descoñecemento de telo, pois haberíamos mandado cambiar a cerradura como se fixo en moitos outros sitios ou arranxar a porta da forma que fora necesaria. Tamén hai que decir que, bueno, ese edificio é un edificio, por decirlo dunha forma que me entenda todo o mundo, de diseño, e ten un coste de mantemento bastante elevado. Sí que, ao comentalo, estou totalmente de acordo con vostedes e espero que esa reparación, ese arranxo se faga o máis pronto posible e por iso voulle votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Señor Puerta, Partido Barbanza Independente, señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señor Muñiz. É máis que evidente que ese edificio ten unha falla de mantenimento, pero, dende logo, non é unha falla de mantenimento desde que este grupo de concelleiros asumiran o goberno de Ribeira. É dicir, recordo cando fomos ali a mandar a limpar todo aquel o que é o tellado, que os algeiros que había ali eran de un tamaño considerable, estaban ali, tanto encima do tellado como xa pola parte de atrás do edificio. É un edificio que ten unhas particularidades, é un edificio singular, moito de diseño, como dicía o señor Puerta. É un edificio que se lle puseron pois unhas carpinterías, uns cierres que, dende logo, eu creo que non foi o máis axeitado, tendo en conta a zona na que vivimos e tendo en conta o tipo de materiais que se utilizaron, pois é máis que evidente que, tendo en conta que ese edificio data do ano, non quero mentirlle a vostede, pero 2013-2014, e que todavía estamos no 2025, en 11 anos, a verdad é que un edificio non debería estar en esa situación. Isto indica que pois, seguramente non foi o máis atinado por ir a un tipo de construción que exige un mantenimento, digamos que anual, e sobre todo pois nese pechamento que ten nas fiestras na parte de atrás, sobre todo o módulo que semella o hórreo, que, como vostede sabe, é de madeira completamente, así como todo o frente que ten o módulo principal do salón, que tamén é de madeira. E iso, bueno, pois acarrea unha necesidade de mantemento, de persistir aí actuando para protexer esas madeiras, que a realidad é que os medios que temos no Concello son insuficientes para atender a todo iso. Sí que se fixo, bueno, atendeuse determinadas demandas que sí que pediron, bueno, pois en relación a incidencias con pechaduras, como tamén xa falaba Fran, e algún tipo de incidencia pois ca bomba de calor que hai aí, bueno, co sistema de refrigeración sí que se atendeu, pero dende logo que sí somos coñecedores que tanto a nivel de conservación de madeiras como de ferros, a verdad é que o edificio, esa conservación é manifestamente mellorable porque non hai máis que ir ali e velo. Entonces, sí que se intentará pois atender as na medida do posible e así como haxa partidas económicas para manter os edificios culturales, pois intentaremos actuar en ese sentido e mellorar o seu estado de conservación. Vamos a apoiar a súa moción e que teñan en conta que sí que nos preocupa manter o patrimonio municipal en boas condicións. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Grupo do Bloque Nacionalista Galego, señor Alberte, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas. Imos por parte, señor Muñiz. Grande valor arquitectónico. Efectivamente, é unha peza de un grande valor arquitectónico, como moitas outras. Seguramente lle soe o pendello que temos aquí como estación de autobuses en Ribeira. Quero dicir con isto que hai pezas de grande valor arquitectónico, pero hai que ter en conta se son válidas e prácticas para que as entidades que vostede menciona poida usar como Dios manda, non, para esas actividades. Digo que por iso ao mellor tamén teñen moitas dificultades e moitas deficiencias para poder empregar ben, non? Ben, podía preguntar á xente o que opina, tanto da instalación de oleiros, tanto do pendello que tedes aquí no centro de Ribeira, e demais. Non menciono outras instalacións, senón, ao mellor, non me daría a quenda enteira, non? Ben, o que está nomeando aquí desas deficiencias, moitas delas son estruturais. É dicir, unha falta de mantemento estrutural non se lle pode achacar a un goberno de apenas 2 anos unha cousa que en 8 anos
pois, por exemplo, nin sequera se pudo abordar, non? Eu entendo que estamos falando, pois, de grandes inversións, dunha cousa que non vai levar un ano, ni moito menos, pero, pois, iso, non? A verdade é que pouco máis tempo tiven a facer cousas, iso sí que yo digo, cousas como concelleira de Cultura, como reparación de enlousado, que se estivo facendo, peches que caeron de algunhas portas, cambiouse algunha porta exterior, como ve, teño que estar mirando porque fixéronse varias cousas. Reparación de algunha cadeira, porque obviamente as entidades ou salas pois, tamén se van deteriorando, arranxos de electricidade, de cerrallería, incluso se puxo iluminación, porque así o solicitaron, non? Non sei, eso que día vostede, que non hai unha resposta, a verdade é que descoñezo esa petición formal. A min, personalmente, igual que dixo aquí o compañeiro Suárez Puerta, tampouco me chegou, mais sí que é certo que neste tempo que levo aquí traballado arreo me gañei a confianza das entidades tanto como para que me o digan a min personalmente, telefónicamente, ou veñan ata o meu despacho para dicirme, mira, pasa isto, falta isto outro. Entón, por esa banda non hai ningún tipo de problema en entender calquera das deficiencias, sábeno, calquera das entidades ou veciños e veciñas que me poden comentar, tomamos nota e intentamos arranxalo na maior brevidade posible. Con respecto a todo iso que estamos falando, non é certo que se debería incrementar quizás a dotación en cultura para o equipamento, para as melloras nas casas de cultura que temos en todas as parroquias, menos en Palmeira, que non hai casa da cultura, pero nas parroquias, sobre todo en Aguiño, non, que hai moitas cousas, pois, por exemplo, ali, dotar para poder arranxar todas esas cousas e facer un mantemento. Eu a verdade que batallei por elo, agora que se están preparando eses orzamentos, agardo que se teñan en conta as cousas que eu solicitei, como, por exemplo, tamén en benestar animal, bueno, áreas que creo que están moi baixas de dotación, e se non é así, tamén non se preocupen que tanto aquí como na oposición vou a seguir batallando polas cousas que eu como concelleira vivín e sinto que realmente pola demanda que teñen os veciños e veciñas que traballan por esas áreas necesitan. O que sí que fixemos, unha moi boa acción que fixemos, é ter conta do uso das instalacións, para que se usen con sentidiño e para que as persoas que se usen pois sexan responsables e, ademais, ver quen as usa, non? Que non as use pois, calquer veciño ou veciña para non sei que actividade, non? Que se xustifique. Por iso facemos sempre, aínda que mo digan a min en persoa, digolles que envíen a petición por rexistro para ter rexistrada o que se fai, incluso por correo electrónico, que se tramita pois, ali nos departamentos de Administración en Cultura. Antes non se facía así. Digo porque é a verdade que desde que estou neste goberno descubrí moitas cousas, moitas anécdotas que me levo para poder contar, para poder escribir, quizás sobre elas, non sei, porque a verdade é que non fai falta imaginación. Temos anécdotas bastantes. Por exemplo, as chaves deixábanse, pedía un veciño e deixabas a chave, así, deixando pois descoidado, quizás todo o material, as instalacións que temos ali, e incluso as entidades que poden estar ali facendo actividades e que poden sufrir eses danos, ao mellor, que fan pois, outras persoas. Non? Pois iso, ter as cousas sen control. Iso é o que pasaba no Centro Social de Oleiros, en algunha outra casa da cultura. Facíanse cumpleanos tamén. Eu non sei se ao mellor tiñan algún problema de poñer límites, iso tamén se ve en terapia, poñer límites na vida en xeral, para que a xente non faga ese tipo de cousas cos recursos públicos. Porque celebrar cumpleanos, coller as chaves en permiso, facer actividades que ao mellor non son axeitadas para facer nunha casa da cultura, e xa non me vou máis alá desas ceas, ao mellor, que son inconmensurables, esas mudanzas persoais, esas tarxetas que estaban no centenario para que todo o mundo tuvera aí unhas prazas que non sabemos por qué, etcétera, etcétera. Vou agardar porque seguramente en algún momento pois xa veño a cargarvos, así que, por suposto, que vamos votar a favor, estou igual de preocupada que vostedes. Gracias, señora Alberte. Quenda de réplica, señor Muñiz, ten a palabra. Bueno, moitas gracias a todos por apoiar ou intentar apoiar. Un pequenos incisos así en general, sin puntualizar ningún grupo político. Nas queixas que se transmiten, Fran e Antía, e non sei se entran en registro, se non, a min transmitemos unha serie de personas, confío moito na vosa palabra, pero tamén confío na xente que mo dixo. Como son palabras que dan no aire, non sei se a vos chegaron ou se as que me transmitiron a min son as erróneas. Se non está registrado,
considero que non chegou a queixa, considerémoslo así. Se foron palabras que puderon salir dunha persona e a vos non vos chegaron, puderon quedar no camiño. Eso non discuto que non estaba no medio. Outra cousa, sempre estamos co mesmo de decir que leva desde 2 anos no goberno e tal, eu xa sei, máis sei o estado no que estaba antes cando estaban gobernando os meus compañeiros, pero eu non me baso neso, eu basome que non quero que cheguen aos extremos dos anjeiros que fomos hai 2 anos limpar cando foi a miña ali, que non faja falta chegar a eso, non quero que abra unha ventana atrás rota e que entren 4 chavales adentro, sean ou non sean da parroquia, fajan unha desfeita. Non quero que ninguén entre ou que unha identidade que use que teña que puntalar para que non entren a roubar. En canto ao que decía a Antía, así un pouco por riba, de que no tempo que leva ela que se dou de conta que facían o cumpleanos, a mí pedironme sitio para facer cumpleanos ali, díxenlle que non era cousa miña, pero que non vía xeito, que hai empresas e locales que se dedican a facer cumpleanos sin ser ali o sitio. O en canto das chaves, que hai xente que as ten, sí, eu sei de moi boa fe, seguramente a maioría dos que estamos aquí sabemos que hai xente que ten chaves tanto do Centro Social de Oleiros como de outros moitos sitios que son entidades municipales. Non sei se se fixo algo para solicitar esas chaves, se a alguén se lle ocorreu cambiar unha pechadura para que ninguén máis teña esa chave, non sei. Eu pénsome que, por exemplo, polo que sei, do de Oleiros, non sei cantas copias de chaves habrá, pero hai moitas, e ninguén en estes 2 anos que está desde o goberno se lle ocorreu ir cambiar a pechadura para que veñan pedir, hostia, aquí pasou algo, que pasa que non vai a chave? Solo simple eso, cambiar a pechadura. Non é tan difícil, nin é unha cuestión de meter cartos, moitos cartos, nin de moito tempo. As cousas creo que hai que coidalas, comparto ao mellor tamén con vos que se fora o edificio feito de outra maneira tería outros costes menos elevados, pero as cousas non se deben de deixar ir, non as debemos deixar ir, e hai nas que ir repasando para que gastar un mínimo en mantenimento o mínimo posible. Mais nada, moitas gracias. Señor Muñiz, pasamos a votación desta proposición sobre o mantemento do Centro Social de Oleiros. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. E pasamos á proposición presentada por dona Isabel Barreiro sobre a limpeza e as rozas nas zonas híbridas. Ten a palabra. Gracias, alcalde, de novo. Pois nada, achegámonos ao outono e con el chegan as choivas. É tempo de actuar con previsión, non de esperar que as inundacións causen danos. Dende este grupo municipal do Partido Popular solicitamos o que levan pedindo en diversos foros veciños e veciñas do Concello de Ribeira. Temas cotiás pero importantes para acometer como son a limpeza inmediata de cunetas, pasos de auga, sumidoiros e desaguadoiros, e que se establezca un plan de mantemento regular en todo o Concello, que se solicite permiso e colaboración aos organismos competentes como Augas de Galicia, Medio Ambiente, etc., para poder actuar tamén en leitos e ríos e arroios. Unha mellor coordinación entre administracións para que ningunha zona quede sen atender. E que se impulse a educación tamén cidadá para evitar tirar lixo nestes espazos. A limpeza de cunetas non é un gasto, é un investimento en seguridade e evitar outros problemas maiores cando veñen as choivas. Cada ano nos vemos como se repiten algúns problemas, os camiños asolagados, vivendas afectadas, problemas de tráfico e, polo tanto, falta de mantenimento básico. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita que se proceda a facer de cara á nova estación un plan para limpar cunetas, rozas nas zonas de paso de auga e limpar aquelas zonas que reduzcan o risco de que se produzcan asolagamentos, sobre todo nas zonas de posible desborde de ríos, de regatos e de zonas rurais. 2. Que se solicite ás administracións competentes axuda ou comunicación segundo proceda para a limpeza e roza de cunetas e árboles ao carón das zonas hídricas. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Pro Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias. O día 22 de setembro convocouse unha reunión por parte da conselleira do Partido Popular, Ángeles Vázquez, conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático e Red Natura en Coruña, a que puden asistir. Deriva, isto xa pode levarse a cabo, así como tamén nos comentaron que se había algún tipo de clareo ou algún tipo de cousas, que había que solicitar a Augas de Galicia, pero que hasta un 33, un 34% era viable que se podera levar a cabo. A min, se non tuéramos todo este tipo de
cortapisas por parte de entes da Xunta, creo que se poderían limpar. Tuveron que vir agora a facer esta aclaración e simplificación, que me parece correcta e que debe ser o máis habitual. O normal é que un concello, se hai un árbore seco cruzado no medio dun río, podería retiralo, que moitos dos nosos veciños non entenden por que non se fai. E non se fai porque non deixaba o Gas de Galicia a toda agora. A partir de agora teñen toda a intención de permitilo e de facelo máis viable. Por lo tanto, espero que isto si se leva a cabo e se fa cada vez máis. Por lo tanto, voulle votar a favor da súa proposta, ca esperanza de que isto se leva a cabo e os ríos do noso concello estén cada vez máis practicables, así como todas as pasarelas e todas as zonas do seu arredor, que a partir de agora xa se van a poder facer e actuar en elas dunha forma moito máis sencilla. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Quenda do Grupo por Avanza Independente, señora Redondo, ten a palabra. Boas noites a todos e a todas. Dende o Concello de Ribeira queremos lembrar que estas labores de prevención se puxeron en marcha antes da chegada do outono. No mes de agosto comenzouse coa limpeza de algún dos cursos fluviais, como o Río do Artes. Xa en setembro, o día 4, veu un camión da empresa Vía Aqua de Pontevedra e iniciou a limpieza de sumidoiros e desalguadoiros en diferentes puntos do termo municipal. En canto ás competencias de Augas de Galicia, mantiveronse 2 reunións ca propia conselleira e realmente o que nos escurreu sempre foi o bulto de nós limpamos o tramo urbano, que é o que nos corresponde, pero o que non é urbano tamén o limpades vós. Sin cartos, sin medios, sin nada, tampouco somos a bolita mágica de Adalina para poder facelo. Pero, bueno, aparte deso, nós o que estamos facendo é facer as tarefas que lle corresponden a Augas de Galicia para poder evitar incidencias como as que houve aí atrás en Oleiros. É dicir, a limpeza das infraestructuras hidráulicas non só está prevista, senón que tamén se está a executar, aínda que noutras administracións non sempre atopamos a colaboración. Mais nada, moitas gracias. Redondo, quenda do Bloque Nacionalista Galego, señor Vidal, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todas. Bueno, todos somos conscientes, non, a importancia da limpeza de cunetas é fundamental para garantir pois o bo funcionamento de drenaxes en camiños e estradas, bueno, pois para así poder evitar asolagamentos e problemas pois que todo implica, ademais cando afecta pois a núcleos de vivenda e sobre todo no rural. No verán, pois podemos planificar estes traballos onde se establecen, bueno, primeiro as prioridades, o territorio temos bastante, pois, temos que limpar bastantes sitios onde actuar, entón, bueno, intentamos facer o que é a entrada de setembro, senón tamén, pois, os traballos, pois, se desenvolven tamén chegado o inverno, non? Só por dar a coñecer algunhas actuacións que se iban a desenvolver estas próximas semanas, non? Como a limpeza ali en Corrubedo da cuneta da Senda de Teira, en Oleiros na zona de Valteiro, canalización tamén en Oleiros xa cun rego con tubos de pluviais, limpeza tamén no camiño de Deán, que vai desde a Avenida da Coruña para Deán, onde xa se fixo ano pasado un cruce de carretera con pluviais, pois que resultou moi efectivo, e limpeza tamén do río Esteirón e Palmeira. Temos tamén solicitado permiso a Augas de Galiza, solicitados orzamentos a varias empresas para poder actuar na limpeza do rego das saíñas, porque, bueno, afecta tamén a unhas vivendas que están ali cerca do que son os hipermercados. E houve tamén traballos que hai que destacar ao longo do ano 2025 que creo que foron importantes, non? Como tamén foi a limpeza que houve, fixemos aí nada este mes, aí que afectaba varias casas, no que é na baixada de Coroso, ali nas Saíñas, e tamén outros lugares de Palmeira como na Loma, non? En Artes, por debaixo da igrexa de San Xián, fixemos limpezas en varias gabias. En Oleiros, no lugar de Gándara, pois canalizamos ali, xa non foi limpar só a cuneta, senón tamén canalizar con tubos de pluviais, porque houbera aí unha troma bastante importante no inverno, que afectou pois a varias vivendas, e máis tamén un taller, e, bueno, actuamos aí con premura xa tamén para poder facer esa canalización, para tamén entroncar cos rexistros que están na estrada xeral. Como tamén en Oleiros tamén fixemos a limpeza de cunetas, todo o que é por detrás, dende
dende o cruceiro de Lixó hasta a Estrada, non? En Olveira tamén, no lugar de Casanande, na Devesa e en Bretal. Outra cuestión tampouco que non é menor, que comentaba a compañeira Redondo, que tamén viaco desde aí xa casi un mes, pois estou limpando todos esos embornais en diferentes rúas do Concello e tamén en outros lugares das parroquias. Fálase aquí na moción, bueno, pois desa coordinación, non, entre as diferentes administracións, que a verdade gustaríame pois falar un pouco do paradigma de Augas de Galiza, non? Con toda a boa fe acudíamos membros do goberno a ter ali unha reunión en Santiago onde levamos propostas, onde tendemos a man para poder colaborar de maneira eficiente. Cando eu mesmo lle propoño a posibilidade depois de ter ao mellor un contacto da persoa que leva todo o que é a limpeza da zona, a resposta, bueno, pode ser tamén, como temos contactos directo con técnicos e traballadores de outras administracións para facer o traballo máis eficaz e máis fluido, a resposta foi que non, que as solicitudes por escrito era a única maneira que se podía facer. Non creo que tampouco sexa esta a mellor forma, a maneira de traballar e sacar o traballo adiante. Ou cando se solicitan limpezas, non, bueno, iso non, limpeno vostedes, é a súa competencia, pero cas nosas normas. Bueno, a pesar de todos estes atrancos, creo que no tempo que levamos de goberno traballamos sempre, bueno, pois ca maior eficacia e celeridade posible pois para tener mellores condicións as gabias e regos do noso Concello. Grazas. Quenda de réplica, señora Barreiro, ten a palabra. Bueno, pois moitas gracias polas súas aportacións. O que se trataba é, bueno, un pouco de anticiparse, non? E poder ter eses traballos feitos. E, bueno, que si me gustaría decir que, claro, Augas de Galicia é unha entidade de ámbito autonómico e, claro, todas as solicitudes certamente teñen que ir por escrito, non? Pero, bueno, ahora se poden agilizar facendo unha declaración responsable, porque ecoloxistas, asociacións de veciños poden eliminar obstáculos, como ben decía o señor Suárez Puerta, ramas caídas, limpezas de cauces, non desbroces nin actuacións que invadan o que é o patrimonio natural, pero eso cunha declaración responsable ao día seguinte, ese tipo de xestións son áxiles. Por eso, a mí me parecía importante traer isto. Ahora, solicitar por escrito pois a poda de árboles ou limpeza de cauces un pouco máis en profundidade ten que levar unha autorización e iso sí que, en verdade, que pode tardar un pouquiño máis, pero, bueno, hai que entender que estamos falando de patrimonio natural e pois temos que ter un especial cuidado, non? Pola miña parte, pois, agradecer a intervención de todos os grupos, nada máis, moitas gracias. Ben, pois pasamos xa á votación desta proposición sobre limpeza e rozas nas zonas híbridas. Votos a favor? Aprobado por unanimidade, moitas grazas. E pasamos xa ao apartado de rogos e preguntas, sendo o primeiro de Emilio Pérez. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, a pregunta pois, é concerniente aos saneamentos de San Pedro e Lixó na parroquia de Palmeira. Expoño. Ditas obras de saneamento foron solicitadas directamente en diferentes xuntanzas e encontros veciñais en anteriores mandatos e con motivos suficientes para dotar ditos núcleos dun servicio básico do que non carecían. O primeiro que foi dotado do orzamento para a súa execución foi o de San Pedro, que estaba prácticamente listo cando vostedes accederon ao goberno municipal. Posteriormente, o de Lixó, que se fixo uns meses despois. Descoñecemos o porqué da actual situación, se é olvido ou por deixadez deste goberno, pero a verdade é que están os dous sen funcionar. E o malestar dos veciños é latente, pois a min así non o comunicaron da súa práctica totalidade. A maiores tamén confirman que xa pagaron a conexión ao alcantarillado para que despois de 2 anos o servicio siga aínda sin funcionar. Por o exposto deste grupo municipal do Partido Popular facemos a seguinte pregunta. En que situación se encontran os 2 boletíns ou contratos de enganche de corriente cos que se vai a poder dar servicio a estas 2 liñas de alcantarillado? Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Pérez. Ten a resposta a concelleira de Servizos Municipais. Ten a palabra. Boas tardes de novo. Señor Pérez Outeiral, nunha deixadez,
Voulle ler explícitamente o que di a ingeniera municipal, que creo que coñece tamén como a min, non debería de poñer en dúbida nunca o seu traballo, xa que vostede coñece tamén como a min que isto leva un transcurso, pedir a Fenosa pasarlle a Fenosa o papeleo todo e que eles nos lo volvan a transmitir a nós e volverlle a mandar outra vez o proxecto como eles queren, estamos falando aproximadamente dun entre 6 e 12 meses. Creo que vostede o sabe, porque fixaron varias acometidas ao largo do seu mandato. Si é que as fixaron, pero realmente vou dicir o que di. Para conectar Elixón nos piden 15.000 euros. Le mandamos un escrito diciéndole que é un núcleo urbano, pero nos volvieron a pasar el mismo presupuesto. Lo aceptamos. Deben de saber que esto es un proyecto largo. Ellos tienen que redactar un proyecto eléctrico y que se hace en Madrid, en lo que tardan ya solo en la redacción de este proyecto unos 6 meses. Después nos mandan el presupuesto para que lo aceptemos y una vez aceptado solicitamos los permisos. E dijo, claro, bien. E dijo, claro, pero os veciños pagaron. Obviamente teñen que pagar porque nós temos que sufragar uns gastos para poder darlle a eles o bombeo. Que agora, que é o que me di ela, que agora todos os veciños que pagaron xa van a ter o servicio, todo, obviamente, pero non levan 2 anos, sino leva 1 ano e 4 meses. E se non, lle pode preguntar á empresa Nima, que foi que terminou esa obra. Creo que usted tamén o sabe. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Redondo. O seguinte rogo é do señor Vidal. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Poño os motivos. Hai tempo que este grupo trasladou a demanda sobre as carencias de marquesiñas en diferentes puntos do noso concello. Unha no Porto de Aguiño, outra nos Arieiros, solicitada xa preto de 2 anos da que seguimos sin ter noticias sobre o permiso da Deputación. E outra nos Mosqueiros, onde, malia terse rematada a remodelación do paseo, hai máis de 4 meses aínda persisten carencias importantes. Os veciños amósanos o seu malestar, pois coa chegada do outono, con choivas, vento e frío, os cativos deben agardar polos autobuses escolares a intemperie nas primeiras horas da mañá, e o mesmo lles acontece ao resto dos usuarios ao longo do día. No caso concreto dos Mosqueiros, a veciñanza traslada a este grupo 2 problemas adicionais. En primeiro lugar, comprometéronse á retirada dos contedores que ocupan parte da parada e ainda non se fixo. En segundo lugar, sobre todo en época estival, prodúcese a ocupación da parada por vehículos estacionados, dado que tanto en Mosqueiros como na Meixida as paradas carecen de sinalización vertical e de pintado de liña amarela no asfalto. Por todo exposto, rogamos que se coloque, número 1, que se coloque con urxencia a marquesiña no Porto de Aguiño e nos Mosqueiros, para que os usuarios non teñan que esperar o autobús á intemperie. Número 2, que se asilice o permiso da Deputación e se acometa a instalación da marquesiña nos Arieiros. E número 3, que no caso dos Mosqueiros se retire a batería de contedores situada na parada e que tanto ali como na Meixida se coloquen sinais verticais e se produza o pintado da zoa co correspondente liña amarilla de prohibición de estacionamento. Moitas gracias e nada máis. Gracias, señor Vidal. Ben, pois xa lle vou responder eu directamente a estes rogos, indicarlle que no caso de Mosqueiros pois estáse negociando con algunha parcela para ver se se pode trasladar eses contedores a un emprazamento que moleste menos e non prexudica ninguna vivenda. A ver, esperamos chegar a acordo, pois senón teremos que revisar onde se poden poñer. E con respecto a de Aguiño, indicar que ten que ser unha marquesiña pois cun pouquiño de firmeza, porque unha marquesiña para esa zona tan ventosa como é o do Porto non vale que sexa unha de plástico. Por tanto, teremos que buscar algún tipo de solución e no caso de que non chegue pois antes de 15 días xa entendo que será cuestión de que poidan buscar un novo emprazamento ou un material que poida resistir. Ademais, sabe que hai unha proposta da Xunta de Galiza de renovar algunhas marquesiñas que hai no Concello de Ribeira, creo que son unhas 20, se mal non me equivoco, e, por tanto, igual se pode tamén reutilizar algunha para un emprazamento axeitado como ese. A terceira iniciativa é un rogo da señora San Pedro sobre a Rúa Murillo. Gracias, señora alcalde. Pois nada, simplemente decir que, a identificación dos espacios públicos, ben sean rúas, prazas ou lugares, pois debe ser motivo, entre outros moitos, tamén de mantemento e de comprobación polo labor de ofrecer a situación
a transeúntes, veciños, pero tamén como símbolo de tradición e historia en moitos casos. Ademais dunha revisión exhaustiva que creo que pois a conto desto pode facerse en moitos lugares, xa que, sobre todo, as entradas das parroquias carecen de bastante mantemento neste sentido, pois podíase aproveitar para repasar as placas das calles que faltan, etc. Neste caso, fago o rogo, pois, referíndome a dúas que me solicitan pois directamente veciños, que unha é a reposición da placa da Rúa Murillo, aquí cerca de Romero Ortiz, é unha placa das antigas azul, que xa non ten, está completamente xa sin color, e outra é na Praza de Padín, que digamos que no Parque do Jalei. Ali non hai ningunha placa, e sí que, bueno, insisten bastante os veciños que é un sitio pois emblemático e que a ver se lle pode poñer ali pois a placa da Praza de Padín. Nada, era simplemente pois como unha aportación para poder mellorar. Moi ben, pois moitas grazas. Nada, trasladaráselle tamén ao servizo de enxeñeira municipal para que poida encargar esas placas e poñelas nos lugares que corresponden. E a última pregunta é a de dona Isabel Barreiro. Pode formular a pregunta. Gracias, de novo, alcalde. O Grupo Municipal do Partido Popular de Ribera ten coñecemento das discrecionalidades que se están producindo arredor da obra do Conservatorio de Aguiño, financiada con fondos europeos concedidos polo Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible. Tendo en conta que o proxecto remitido foi elaborado co consenso e participación de todas as entidades que ali conviven no centro, non entendemos cal é a justificación para introducir cambios unilaterais que se afastan do deseño orixinal e que poñen en risco unha financiación superior aos 600.000 euros. Estamos a falar que as obras que se fixeron en principio, na primeira modificación, deixaban unha zona de baile ou unha zona onde se poden disfrutar concertos e orquestas de 100 metros cuadrados menos. Non considera que esta falta de rigor e actuación en función dos intereses particulares e non de interés xeral nos está levando a unha situación que pode comprometer seriamente a execución da viabilidade do proxecto? Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular formula a seguinte pregunta. Considera o Goberno local que asumir esta falta de rigor e a priorización de intereses particulares por riba do interés xeral? Asemade, quen vai asumir os custes derivados das modificacións introducidas na obra do Conservatorio de Aguiño por mor da súa discrecionalidade, señor alcalde? Ben, grazas, señora Barreiro. Indicar que non hai discrecionalidade, basicamente porque vostede é coñecedora, e debería sabelo, e debería dicilo, que esas modificacións foron froito de falar cas propias asociacións que traballan no propio conservatorio. Non negue ca cabeza, é dicir, ali estivemos dos concelleiros coas asociacións veciñais que indicaban que o proxecto tal cal formulado polo arquitecto non lles valía para o seu uso. Eu, agora que van a asumir as do goberno nos vindeiros días, a min gustaríame preguntarlle se vostede vai a volver a ese proxecto orixinal que non valía tal e como formulou o arquitecto no seu día. Basicamente porque creaba unha chea de aulas moi pequeniñas que non lles daban uso a ese servizo. Por tanto, o que se fixo foi facer unha reformulación para que todas as entidades ¿Sí? O que non queremos facer é reformar un conservatorio para non resolver os problemas que poden ter habitualmente. Por tanto, estamos investindo unha cantidad importante de recursos públicos e cabería indicar tamén, para que os veciños e veciñas saiban que cando vostedes consignaron os fondos para facer esa reforma, pois non consignaron os fondos suficientes como para cambiar o tellado. E hai filtracións de auga. Por que non se refire a iso? Porque con iso tamén temos que traballar. Creo que non vamos a facer un edificio novo ou renovalo case por completo, deixándolle as filtracións de auga. Creo que iso sí que non é de recibo. Por tanto, o que fixemos foi, en primeiro lugar, falar cas entidades sociais que traballan no Conservatorio de Aguiño, ver cales eran as súas necesidades e intentar amoldar o proxecto ás súas necesidades facendo que sexan
o menos prexudiciais posibles, tendo un salón multiusos grande e tamén tendo varias aulas onde poden albergar actividades ou almacenar o seu material. E tamén lle digo, señora Barreiro, que estamos traballando para atallar esas umidades que o proxecto tampouco contemplaba, porque no seu día, cando se analizou, pois entenderon que ese tellado de hai décadas non había que cambiarlo. Pois tamén imos atallar esas umidades para que cando se poida inaugurar, Aguiño poida ter un conservatorio plenamente operativo, sen humidades e cos espazos que necesitan as entidades que traballan ali. Grazas. E non tendo máis puntos na orde do día, pois levantamos a sesión. Moitísimas grazas.